Benvidos e benvidas a esta nova sesión plenaria. Damos comezo, desculpade o retraso. Vamos a abrir esta sesión plenaria coa proposta da Mesa de Contratación para a Adxudicación do Servizo de Axuda no Fogar. Vamos a pasar directamente ás quendas de intervencións porque consideramos que esta proposta xa viu en moitas ocasións, está xa máis que explicado, esta aprobación definitiva. Entón, abrimos turno de palabra. Sí, pero non está na orde do día. Houve un problema con ese tema. Ben, entón, señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, non sei se queredes intervir vos para o tema do SAF. Hola, boas tardes. Quería empezar dicindo que vamos a apoiar a moción do SAF. A verdade é que xa era hora, casi remata a legislatura sen ser capaz de sacar adiante o contrato do SAF. Foi un camiño moi longo para ser o contrato máis importante deste concello. Primeiro queda unha licitación deserta, despois a contratación, despois a redacción do pliego, volta a licitar e resultado da licitación en cuestión. Agora, por fin despois de anos, tráese a proposta definitiva de contratación despois dun largo camiño. Todo este tempo, o SAF lévase a cabo mediante prórrogas, co que significa para nosos dependentes, xa que a empresa, ao ter o contrato prorrogado, deixou de prestar algúns servicios que xa temos falado, como a logopedia, fisioterapia, etc. Por ese motivo, esperamos e ansiamos polo ben dos nosos dependentes que se recuperen todos os servicios o antes posible. Ademais, quería pedirlle que algún membro do goberno lle dé as explicacións pertinentes aos traballadores e usuarios do proceso, xa que viven un limbo de incerteza dende fai moito tempo. Non teño máis que decir. Ben, abriríamos entón unha segunda quenda de 3 minutos. Se alguén quere intervir, señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, señora Val. Boa tarde a todas e todos. Simplemente aclarar que nin usuarios nin traballadores estiveron en ningún limbo, xa que se lle deron as explicacións pertinentes en cada fase de todos os procedementos, tendo reunións tanto co sindicato como coas traballadoras e traballadores, enviando información aos usuarios. Nada máis, grazas. Pecha o segundo... Bueno, que decirlle que, o que me transmitiron así a min non é así para nada, pero a maiores nesta quenda quería transmitir unha incongruencia do Bloque Nacionalista Galego con respecto ao tema do SAF, xa que despois de moitos anos denunciando o Goberno Central que non cumpre coa financiación deste servicio, para meu asombro, ayer sale unha nota de prensa na Voz de Galicia do seu diputado Néstor Rego, que di textualmente que o Goberno Central cumpra dunha vez coa súa obriga legal de financiamento do 50% do SAF. Pero esteanme vostedes? Pensades que somos tontos? Unha vez máis, o Bloque Nacionalista Galego denúnciase a sí mismo, xa que vostedes son os que apoian o señor Sánchez no Goberno Central. Son vostedes, con seu apoio, os que fan que os nosos dependentes estén infrafinanciados. Deixen de apoiar o PSOE en Madrid para que entre un goberno de verdad e non esta desfeita actual. Me repito, co apoio do Bloque Nacionalista Galego non mentades, vos sodes partícipes desta situación. O Goberno Central é o único que non cumpre coa lei de dependencia. En lugar de achegar o 50% do financiamento, o reduce cada ano. O Executivo de Sánchez ten dependentes de primeira e de segunda, co apoio do Bloque Nacionalista en Madrid, mentres chegan un acordo bilateral co País Vasco, financiando o 50% nesta comunidade. A Galicia débelle 2.900 millóns de euros. Se o Goberno Central pagara, a Xunta faríase cargo do custe completo do servicio. Mentres tanto, a Xunta segue a traballar a pesar desta situación, aumentando a súa aporte ano a ano.
Inda fai moi pouco, a través da Consellería de Política Social, achegouse un acordo coa FEGAN, aportando unha suba do 50% con respecto á aportación anterior, buscando aliviar así desta maneira a carga financiera deste servicio para os municipios galegos. Debido ao acordo do bipartito de vostedes, cando estuvechedes na Xunta, que mandastes esta competencia aos concellos, e como facedes sempre, sen ter en conta o financiamento. Nada máis. Pensa propoñente. Creo que eses datos contanse un pouco como queren. Aí aquí estaba revisando unha noticia que saiu hai pouco tamén, xa que menciona da asociación, dun informe da Asociación Estatal de Directores e Xerentes de Servizos Sociais, e di que a Comunidade Autónoma de Galicia foi unha das comunidades que menos porcentaxe de gasto propio achegou ao sistema de dependencia. Por outra banda, xaman varios plenos nos que están falando do tema do financiamento autonómico. Entón, o que lle pedimos dende a Xunta, dende o Partido Popular da Xunta, é que negocien un novo sistema de financiamento, se o que están demandando. Ao final, nada chega a ningún lado, que daí estaremos de acordo. Ademais, ten gracia porque sempre poñen como exemplo o País Vasco, que evidentemente o País Vasco ten un sistema de financiamento absolutamente diferente ao que ten Galiza. Entón, bueno, pois tirade por esa vía. Despois non me saen moi ben as contas do 50% da suba da aportación do SAF. Pagaban 11 euros e agora van a pagar 14. O 50% creo que non aumentaron, vamos, a min non me saen as contas. E despois supónse que o Estado dá a Xunta unha cantidade para que a Xunta sexa o que distribúa todo iso. Se a Xunta está poñendo 14 euros e o contrato SAF sai por 26, a min os problemas que teñan vostedes de xestión económica na Xunta, pois, bueno, non ten nada que ver. Por último, falan sempre da mesma lei do SAF, no? De que foi o bipartito o que trasladou esa competencia aos concellos. Para empezar, esa lei o que di é que a competencia que lle pasan é a xestión do servizo, e por outra banda creo que tiveron tempo de abondo en todos estes case 20 anos de modificar o que non están de acordo. Nada máis, grazas. Ben, vamos a pasar a votar. Non sen antes aclarar unha cuestión por diferenciar. O Bloque Nacionalista Galego con quen non pacta é coa extrema dereita española de Vox. Era solo por decilo. Cousa que no resto de Europa a dereita progresista, que tamén existe, o que fai é bloquear e vetar a extrema dereita fascista. Así que igual hai que ir aprendendo algo dos Pirineos para arriba. En fin, vamos a votar a aprobación do SAF. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada entón a proposta por unanimidade. Non? O sea, abstención. Ben. Pois coa abstención de Alternativa dos Veciños. Ben, pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a proposta de aprobación do Plan de Desenvolvemento en Coiro. Dou paso ao propoñente. Boa tarde a todos e a todas. Creo que o que compre que faga antes de nada é aclarar este título do punto, porque non se corresponde para nada co que traemos. O que se trae é un estudio de detalle de alineacións da Boubeta en Coiro, en concreto das estradas da Xunta, as que corresponden ás estradas da Xunta EP1001 e EP1004. Entón, para nada é un plan de desenvolvemento en ningún sitio. Aclarado iso, para empezar, decir que o que se trae, ese estudio de detalle de alineacións, ten o obxectivo é definir con máis precisión as alineacións e a línea de edificación do sistema viario nesas estradas de titularidade da Diputación. Resolvendo pois un problema que ven arrastrando non aí só, sino en moitos, prácticamente en todo o concello, a falta de precisión da escala de formato da planimetría das normas subsidiarias de Cangas do 94.
Indicar que este estudio de detalle non altera para nada o destino urbanístico do chan, nin incrementa o aproveitamento, nin modifica superficies destinadas a viais, nin espacios libres ou dotacións, non parcela chan, nin establece novos usos, nin ordenanzas. O único que se fai é precisar esas alineacións con máis detalle. E esperemos solucionar os problemas que se están atopando desde hai xa moitísimos anos os veciños da zona para, digamos, conseguir compatibilizar as alineacións que se están solicitando desde o Concello coas que marca a Diputación. Entón, esperemos que este estudio de detalle solucione. Indicar tamén que todos os veciños afectados foron notificados persoalmente, individualmente, e que só se presentou unha alegación que, por certo, foi aceptada e que tamén se trae, evidentemente, a este pleno para dar conta desa alegación aceptada. Por agora non quero extenderme nada máis. Gracias. Ben, abrimos entón a primeira quenda de intervencións de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, bueno, pecha logo o señor Iglesias. Partido Popular. Sí. Rafa. Boas tardes. Antes de nada, quero recordar denunciar o incumprimento do acordo plenario de febreiro sobre o PSON, de convocar esa xuntanza de portavoces para falar do PSON, segundo de presentar ese calendario cronograma de traballo sobre o PSON, e seguir recordando e denunciando o incumprimento do acordo plenario de marzo do inventario de bens, de convocar esa xunta de portavoces dentro de 15 días e dar traslado desas alegacións. Cada día que pasa queda máis claro o modelo urbanístico selecto e a carta deste goberno, modificacións puntuais para 4, en vez de un PSON para os 26.711 cangueses, unhas reunións escondidas con a banca, a unidade de actuación número 5, un suposto fondo inversións que noutros momentos o que o BNG chamabanlle un fondo buitre, agora que negocian con eles deben de ser xa gorrións. Agora nos sorprenden con este estudio de detalle das alineacións da Miranda, Boveta en Coiro. O Concello ten un total de 25, falo do Concello de Cangas, que ten un total de 25.000 metros de carreteras provinciais que percorren Ío, Aldán, Darbo, Coiro, e este goberno neste estudio de detalle pretende modificar as alineacións en 911 metros de maneira desigual na estrada EP1001 e EP1004 en Coiro. Isto é dicir que o que pretenden é cambiar as normas de xogo neste tramo coas alineacións con entrantes e saíntes, dependendo quen sesas, ou se te enterache ou non te enterache deste estudio é de detalle, non? Con esta medida Cangas vai a ter dúas varas de medir, podendo mesmo dous veciños na mesma estrada un ter que retranquear uns metros máis que o veciño que está pegado a él. Consideramos unha medida discriminatoria. Os veciños e a oposición deben de saber cal é o motivo. Nos queremos saber cal é o motivo deste estudio de detalle para modificar as alineacións deste tramo da carretera de Coiro, porque se modifican só 911 metros e se manteñen os outros 24.000 metros de estradas da Diputación, cal é o motivo que obriga a facer este estudio de detalle para modificar esas alineacións nese tramo da Miranda e Boveta. Por iso solicitamos que o concelleiro que lle explique aos veciños en este pleno cal é o motivo deste estudio de detalle. Bueno, primeiro, aclarar que non vai haber diferenciación para os veciños desa rúa entre uns veciños e outros, que todos que a alineación se sitúa a 6,30, vale? Salvo, se non me equivoco, en dos sitios que se sitúa a 6 metros para solucionar un problema de unhas edificacións de hai máis de 50 anos que eses 30 centímetros deixaban en fora da ordenación. Despois decir que, como dixen na primeira intervención, todos os veciños foron notificados individualmente por escrito. Todos os afectados. Se lles informou
tiveron oportunidade, só unha alegación aprobada. Vale? Entonces, non é certo que lles falte información aos veciños afectados e non é certo que uns vayan ter ventaxa sobre outros ou que, como suxire, casi haxa uns dentes de serra dibuixados na rúa a partir de agora. Todos están a 6,30. Vale? Ou pode botar un vistazo o informe da propia Diputación de Pontevedra, onde dá o visto bo a este estudio de detalle, como evidencia a resposta da Diputación que todo está correcto e como debería. Ou como indica que está xustificado dado a consolidación desde hai moitos anos dese tramo. Así que, por aí, creo que non é correcto por onde van. E, aparte diso, creo que nada máis que respostarlle. Gracias. Ben, abrimos entón unha segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, desde Alternativa, cando menos dúbidas temos moitas sobre este expediente. Primeiro, bueno, decir que é un expediente que o goberno abriu fai no ano 2025 e que nós nos enteramos desto, pois agora, para vir a pleno, como outros casos, non? Co cual, ao menos, o que nos xurden son dúbidas importantes e as queremos deixar claras e que queden ben reflexadas. Unha sobre, bueno, pois as delegacións nas competencias que aprobaron ese inicio dese expediente. Se existiron ou non existiron, se funcionaron ou non funcionaron, porque a acta da Xunta de Goberno non o menciona. Despois, para nada as inconsistencias de datas. Existen dúas datas distintas de resolucións de delegacións, o 29 de xuño do 23 e o 23 de xuño do 25. Non sei se hubo delegacións distintas ou non, ou nos inventamos as delegacións. É importante, porque se é anterior hai delegación, se é a posterior non había delegación, e iso é bastante importante nun procedimento destes urbanístico. Despois nos chama bastante atención que o informe pase dun informe privado a un informe público que asume un arquitecto despois, pero que en cambio tampouco na acta non consta si está asumido ou non está asumido polo técnico municipal. E eu recordo que a figura que se trae ten que vir acompañada dese informe xurídico pois do persoal do Concello e non dunha empresa externa. Xa digo, todo isto simplemente o que miramos no expediente, porque non tiñamos coñecemento, non sabemos o por que se fai isto, por que se deixa de facer isto, cal é a motivación, o mesmo que podan estar escoitando agora os veciños e as veciñas. A singularidade de que sexan 900 metros, o acaba de decir o concelleiro do Partido Popular. Chamame a atención que resulta que nos queixemos realmente que as normas subsidiarias son como pouco claras e, claro, como realmente é unha fotocopia e hai que decilo, pois que non queda moi ben claro definido e logo porque non queda definido aquí e si queda definido no resto de Cangas polo mismo vial, é dicir, tería exactamente o mismo tipo de problema tanto vial enteiro do que estamos falando, que podríamos traer pois os viais un a un para ir resolvendo os problemas, porque me imagino que non surde aquí e xustamente un 900 metros que van facendo un pouco así, co cual nos chamou un pouquiño tamén a atención, porque a singularidade deses 900 metros. E se existe algo, ademais, que nos chama verdadeiramente a atención é como se usa por parte dun técnico a palabra reaxustar 5 veces nun informe. Van a rematar os 3 minutos. Entón, Alternativa non vai a votar a favor desto, e máis, pediría que se retire da orden do día, o digo sinceramente, que se nos explique cos técnicos municipais diante que se quere facer, por que se quere facer, e entón, en todo caso, cando teñamos as cousas claras, non tendríamos problema en modificar a nosa votación, pero coa documentación que temos, non. Continuamos as quendas. Señora Martínez. Turno para o señor Soliño. Ok. Antes de nada, ao principio da exposición, o señor Antón, o señor Iglesias, dixo que non modificaba o que eran as superficies
o que sí que é certo que modifica ven sendo os espacios públicos desas cesións. Se antes cedías 1 metro, ahora vas a ceder pois medio metro, o sea, eses espacios públicos vanse reducindo. Vale? Falou nesta segunda intervención que, bueno, eu pregunteille, fixenlle pois varias preguntas de por que se fai este estudio pois de detalle, debe de ser de secreto de Estado, porque o concelleiro non di por que se fixo esta modificación ou este estudio pois de detalle. E volvo a repetir, queremos saber, a xente quer saber por que se fai este estudio de detalle. Cangas non ten porque non ten un pezón, sencillamente pois porque este goberno pois non quere. Andamos con estas modificacións puntuais, con estudios de detalle, chapuceiros e discriminatorios. Como calquer inicio de procedimento debe de ter unha aprobación inicial, exposición pública, un período de alegacións e finalmente esa aprobación definitiva. Moitos deses veciños que di o señor hai hasta incluso certa xente de que esas notificacións lle chegaron a outras vivendas en donde eles non vivían, o sea, que non foi unha carta, ou non debeu de ser unha carta, e desconozco, pero non debeu de ser unha carta destas que entregan a man pois un notificador, debeu de ser pois vía correo, e botaron ya por debaixo da porta, e a xente, e digo yo sinceramente de que conocemos pois casos de que a xente que non recibiu esas cartas. Ese expediente sorprendente e inicial que se fixo pois mediante unha aprobación inicial aprobada por unha xunta de goberno e agora para o trámite definitivo o traen en versión pois o pleno, é unha versión mixta, sempre Cangas marcando tendencia. É un estudio de detalle feito a ocultadillas, deberían de haberse falado máis coa oposición. Pois da mesma forma que para outros temas falan e chámanos, pois este non o fixeron na ocultadillas, tanto da oposición como dos veciños. Explicar por que só se fan estes 911 metros e dentro deste tramo uns van para fora e outros van para dentro, como digo, pois como dixo que o concelleiro, que é só en casos pois moi puntuales, pero son en casos pois puntuais en donde se fai eso. E mesmo xa nesa alegación que foi presentada e que foi aprobada, tamén admiten esa entrada de dentes para fora e dentes para dentro, ¿no? Por todo isto, co oscurantismo e a discriminación que se crea entre os veciños, solicitamos, aparte de que vou a solicitar, Señor Soliño, ten que ir rematando. Do secretario, vou a solicitar do secretario un informe xurídico se este tema se ten que traer a pleno ou debe de ser da Xunta de Goberno a súa aprobación inicial. Ben, solicite vostede por escrito que considere, pecha o propoñente. Sí. Simplemente aclarar, bueno, repetir primeiro que a notificación foi a todos os veciños. Si hubo algún problema de recepción desa notificación, o descoñezo. En canto a como se tramitou respecto á aprobación primeiro en Xunta de Goberno e agora en pleno, estamos facendo exactamente o que se nos dixo desde os técnicos municipais. É dicir, os técnicos municipais son os que marcaron primeiro ir á Xunta de Goberno para ese inicio e vir a pleno para esta. Non foi elección do Goberno e este concelleiro. Foi exactamente a tramitación marcada polos técnicos municipais. E dentro desa, indicarlle a señora Portas que dentro dese expediente pode atopar os informes deses técnicos donde explican, por exemplo, vostede falaba de que non atopaba informe do arquitecto municipal e eu teño aquí diante un deles, hai máis de un, de feito. Bueno. E a mí foi o que me pareceu que dixo. Podo repetir? Ben. E a explicación de por que esos 900 metros, tal como se me explicou a min, si vostede se lee o informe preceptivo da Diputación, esos cumplen coas condicións marcadas pola Diputación para aceptar
esa modificación da alineación por, entre outras cousas, ser unha zona consolidada urbanísticamente, entre outros aspectos. Entonces, creo que a explicación de por qué non se vai a todo o tramo da 1001 ou da 1004 é ese. Se vai á zona na que sí se admitiría por parte da Diputación. Gracias. E en canto ás súas dúbidas respecto á tramitación e se isto debería vir a pleno ou non, entendo que está no seu dereito de presentar a solicitude, claro. Vou a solicitar pido que se retire o que este punto, senón para que os partidos políticos que teñamos maior información, que se nos comente, teñamos unha xunta de portavoces, podamos falar deste tema cos técnicos, senón vamos a votar en contra. Creo que non temos ningún problema en deixalo sobre a mesa e volver a traelo. Non sei que presa hai tampouco. Polo menos pola miña parte, ninguna. Aceptando a proposición o propoñente, quedaría para algún pleno posterior. Seguimos entón co terceiro, neste caso, punto da orde do día, que é a proposta do Concello de Urbanismo sobre a solicitude á ASI de transferencia ao Concello de Cangas do Morrazo da titularidade de SOAR na zona da Rúa. Doulle paso. Bueno, non quero explayarme moito neste tema, é algo xa moi coñecido por todos os grupos. Para intentar avanzar, intentar conseguir os terrenos para o futuro centro sanitario na Rúa, unha das exixencias plantexadas é poder ter unha entrada, un viario de entrada e saída adecuado, que non pode ser directamente polo vial da Xunta, e o que se nos solicita desde a Axencia Xeral de Infraestructuras é que pidamos a transferencia de un pedazo de chan que neste momento é competencia da AXI, que discurre, colle un pedazo do aparcamento que hai ali na rotonda da Rúa e unha pequena alineación pegada á carretera despois dese aparcamento. Evidentemente, xa que nos queremos seguir avanzando na tramitación desa modificación para conseguir o chan para o centro sanitario, evidentemente vamos a apoiar esta petición, vamos a facer esta petición a AXI para que ceda gratuitamente esa pequena franxa de terreno ao Concello e poder contar con esa franxa para o viario de entrada e saída á zona. Nada máis, gracias. Ben, abrimos entón a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, señor Soliño. Antes de nada, quero aclarar que neste expediente plenario debese de colar unha memoria sin asinar que describe e fala dunha realidade moi particular, ben distinta ao que se está tramitando. Empezar a aclarar que nesa mesa da sanidade acordouse que nin CIS nin CAR, senón infraestructura de sanidade. Nesa memoria galáctica que asuntan siguen xogándose en acatar o acordado. Nesa memoria parece que estes terreos da Rúa e este vial de acceso que traemos a pleno hoxe é só exclusivamente para unha infraestructura sanitaria e a realidade é ben diferente. A realidade é como se está tramitando na Xunta de Galicia unha modificación puntual para a creación de un solo terciario de 25.780 metros cuadrados de edificio comercial e como contraprestación lle ceden ao Concello unha parcela. Esta memoria fala de acceso para unha infraestructura sanitaria obviando o jugoso da tramitación dos 25.780 metros cuadrados de nave comercial. Recordar como lle chamaba o BNG a esta modificación puntual na legislatura pasada, pelotazo. Ahora que se acerca o Mundial, este novo BNG debe de ser moi futboleros. Sobre a ubicación deste acceso, sigo dicindo que teñen que falar cos donos da Carballeira, xa que esta modificación puntual estáse a sair fora do ámbito inicial. Señores do Goberno,
no pleno do 31 de maio do 2024, a empresa que promove esta modificación puntual solicitou do Concello para continuar con este proxecto un acordo plenario como garantía. A miña pregunta, despois de todos estes anos, é quen garantía ten o Concello de Cangas que unha vez aprobada a modificación puntual esta empresa lle ceda os terreos ao Concello. Cal é a garantía? Non hai asinado nada, non hai un convenio, non temos ningunha garantía, ningún papel asinado. Na última modificación puntual, que foi a do Eroski, decía que se tiña que comprometer nuns termos que unha vez aprobada, si te visto non me acuerdo. Polo que exiximos que para continuar con esta modificación puntual se asine un convenio ou similar con garantías xurídicas para o Concello. Pecha esta primeira quenda o propoñente. O sea, todos sabemos que efectivamente vostedes están en contra, iso teñen manifestado múltiples veces. Non entramos en debate, inda queda outra... É certo que non votaron en non entramos en contra. debate, deixade que fale Vamos a tedes unha diferenciar, segunda vamos a quenda, diferenciar. e xa está. É certo que non votaron en contra, é certo que nunca votaron en contra, pero teñense manifestado digamos, con certa frecuencia respecto a que consideran non idóneo o lugar nin o método utilizado para conseguir eses terrenos. Deixémolo así. Despois, empresas tiveron xustificándose para non, digamos, non pechar ou non obstaculizar a consecución deses terrenos. Vale, perfecto. Creo que neso sí que son correcto cando describo. Ben, non vexo ningún excepto en que volvamos a ter ese debate outra vez máis no pleno e estemos aquí aburrindo a xente unha vez máis. Vale. Entón, deixando iso claro, estou completamente de acordo no que acaba de decir. Aquí non se vai continuar no seu momento con esta tramitación sin ter asegurado por escrito que o Concello recibirá eses terrenos e, por lo tanto, haberá que ter algún tipo de convenio por escrito. Efectivamente. Que é como debe ser, e non como se fixo en outras ocasións. Estamos hasta aí completamente de acordo tamén. Pero é necesario solicitar da AXI esta franxa de terreno para poder ter o espacio suficiente para o viario de entrada e saída á zona. Evidentemente, sin ese espacio da AXI é imposible, tal como exixe a propia AXI para a ordenación da zona. En canto a si eso afecta a outros propietarios que comentou vostede, esa franxa que se lle pide é da AXI a todos os efectos, así que non estamos en este momento tratando con ningún outro propietario, por iso se lle pide, é a AXI a que se lle solicita que non lo ceda gratuitamente. Vale, gracias. Abrimos agora entón a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Podría pedir que o concelleiro de Urbanismo lea exactamente o punto de acordo deste punto. Non, é que non o teño, se non o lería eu, me agradecería, porque así todo o mundo nos enteraríamos exactamente do que se supón que vamos a aprobar. Vamos a ver. Proposta do Concello de Urbanismo sobre a solicitude AXI de transferencia ao Concello Lin no principio. O Concello de Cangas do Morrazo da titularidade do SOAR da zona da Rúa. Non sei se logo aquí o di máis detalladamente é onde se explica. Bueno, o que se falle, primeiro, aprobar a solicitude dirixida á AXI para que proceda a transferencia gratuita ao Concello de Cangas da titularidade do SOAR situado na zona da Rúa que se identifica gráficamente no plano adxunto a presente proposta, isto haberá que facilitar o AXI, evidentemente, e que se describe de forma sucinta no anexo descritivo que igualmente se asunta, que está no expediente. Segundo, facultar a alcaldía ou ao concelleiro ou concelleira en quen delegue para a realización de cantas xestións sexan necesarias perante a AXI ou calquera outro órgano ou entidade para a efectividade do presente acordo, a solicitude anterior, incluída a sinatura da correspondente acta de entrega ou documento de formalización da transferencia. Terceiro, dar traslado do presente acordo ás Xencias Xerais de Infraestructuras, ou acordo plenario, á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, así como, se é o caso, a Consellería de Facenda e Administración Pública para efectos oportunos, porque, tendo en conta que nos teñen que ceder terreno que é propiedade autonómico, a Consellería de Facenda ten bastante que decir ao respecto. E cuarto, publicar o presente acordo, evidentemente, no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello.
Ben, bueno, solo pedín que se lera o punto de acordo porque se falou de todo menos do punto de acordo. Ben? Entón era importante. É certo, existe unha memoria que parece que é de outro expediente, dentro do expediente. Eso é unha realidade, non o vamos a discutir. A cuestión é o importante que os veciños e as veciñas se enteren que o que aprobamos, eu creo que non se enteraron de nada a estas alturas, hoxe con este punto, entón vamos a explicar. Do que se trata é o aparcamento que os papás, mayoritariamente papás e mamás que usan o cole da rúa, utilizan para levar os nenos ao cole, ben? É ese anaco de aparcamento que ven xusto na glorieta da Ancla. A mitade dese aparcamento é municipal, pero a outra metade é propiedade da propia AXI, vale? De carreteras da Xunta de Galicia. E é certo que cando empezamos a proxectar que se pudera facer unha infraestructura sanitaria, porque eu vou cumplir a acta que eu asinei sendo presidenta da Mesa de Sanidade, aínda que os demais pretendan incumplir, o que sí que pedimos foi que a única posibilidade que tiñamos de non meter todo o tráfico para ese espazo, por diante do cole, poñendo en perigo os nosos nenos e nenas, e non meter todo ese tráfico hacia a Pedreira, o que podría supoñer bastante problema para os veciños e as veciñas, conseguiríamos así sacando por un vial paralelo á carretera da AXI, que non nos permite facer un acceso directo, tendo que ocupar pois, justamente o espazo que a AXI nos di que se non é noso, nunca poderíamos facer un vial nese anaco. Entón, do que se trata é de asumir que ese aparcamento non é o 50% noso, sino que o 100%, e o día de mañá facer con el o que nos consideremos, para eso somos corporación deste concello. Entón, non facía falta a memoria que está dentro, porque eu xa sabía que iso iba a rechinar e os da banda da lá se iban a enfurruchar, que tampouco é para tanto, porque a memoria tampouco está tan mal. Ben, pero tampouco era necesario polo moi importante que para nós, porque se algún día conseguimos que aí vaya unha infraestructura sanitaria, pois ben vida sexa. Se non o conseguimos, porque mira que se nos está facendo complicado, porque discutir dunhas siglas trae o que acabades de ver todos e todas, al menos, digamos que vamos garantizar a todos os papás e mamás que fan uso do cole da rúa ter ese espazo para poder aparcar os coches e que eso non supoña un peligro para as nosas crianzas cada vez que van a ese centro educativo. Entón, como esta é unha loita que levamos facendo moito tempo, por fin eu dou as grazas de que esa solicitude que a AXI nos reiterou desde fai moitísimos meses que a truxéramos a pleno e que lla pedíramos que se traiga aquí, porque eu creo que é bo e uso para a nosa veciñanza, para os nosos nenos e nenas do cole, para a seguridade da Pedreira e dese ámbito, sin ter que espallarnos en outras cousas, porque o outro é importante, pero se é importante, traigámoslo como un punto único e exclusivo e o discutamos aquí, que me parece maravillosa a idea. Evidentemente, a alternativa xa o dixo no seu momento e o reitera hoxe vai a apoiar, como non pode ser de outra forma. Señora Martínez, turno para o señor Soliño. Sí, solo para acabar de recordar que no 23 advertín que o da modificación é puntual, que era un proceso largo, e puxen exemplos dos que estaban e os que están a tramitar en Cangas. O tempo vai dando a razón, van casi para 4 anos e seguimos en parcela. O Partido Popular o que propoñía fai 4 anos era a compra directa deses terreos dunha zona próxima aí na rúa, 10.000 metros cuadrados, 300.000 euros, e seguro que a día de hoxe esa infraestructura sanitaria xa se estaría a construir. Exemplo recentemente de concello solvente, temos aquí ao lado, aquí en Bueu, casi un tercio de Cangas, comprará un terreo de 5.000 metros cuadrados por 250.000 euros para accesos do campo de fútbol. Aquí en Cangas, con un presuposto que os duplica, andamos a mendigar. Pero bueno, así nos vai. Ben, pois pecha a última quenda o propoñente. Pasamos a votar este punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda entón aprobado por 10 votos. No, cantos estamos? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 votos a favor, sí que nos falta a Pili. Ben, pois continuamos, pasamos a proposta, o punto cuarto da orde do día,
que é a proposta do Concello de Urbanismo sobre a delimitación dun PIA para a planificación e proxección de actuacións de creación de solo residencial de promoción pública en Cangas. Dolle paso ao propoñente. Bueno, creo que o penúltimo me toca hoxe xa. A ver se vamos acabando. Vaya sesión. Moi ben. Empezarei dicindo, antes de nada, que desde o BNG levamos anos sinalando que a xestión do PP na Xunta como principal problema para o desenvolvemento dunha política de vivenda pública eficaz. A toda agora, pese ás declaracións da Xunta, non hai unha aposta real pola construción de parque público, ou así era ata agora. Coas enquisas indicando, polo que parece, que a vivenda é percibida como un dos principais problemas sociais, semella que lles entrou a presa por construir todas as que non fixeron en 17 anos de goberno interrompido. Nese contexto, enmarca a iniciativa que vostedes presentaron a este pleno hai 2 meses e para solicitar un PIA para a vivenda pública no Concello de Cangas e que foi aprobado por todos os grupos da corporación. Xa nese pleno manifestamos a nosa opinión sobre a insuficiencia destes plans sen ir da man de outras medidas, pero, por suposto, apoiamos a iniciativa, igual que vostedes, un pouco máis que vostedes co tema deste punto anterior, nos votamos a favor, neste caso, porque, evidentemente, traer vivenda pública a Cangas é positivo, máis cando o Concello carece de chan para elo. O Goberno Municipal solicitou reunirse coa Conselleira de Vivenda para tratar este asunto. Por certo, cita concedida con sorprendente rapidez para o que é habitual. E foi a este encontro con varias propostas de ubicación que se consideraban adecuadas. Alí atopamos que a Consellería xa tiña decidida a ubicación e que non estaba aberta a debate. Os terreos propostos non eran ningún dos que este goberno tiña considerado. Queremos expoñer públicamente as nosas dúbidas sobre a idoneidade dos terreos escollidos pola Xunta. Dúbidas que xa comentamos na reunión coa conselleira e que inciden maiormente na existencia dun río na zona elixida, os Aíñas, e a afección do corredor ecolóxico do Pol. Dado que a postura da consellería é, en esencia, este sitio ou ningún, non será o BNG o que impida a construción de vivenda pública en Cangas. Aínda que estaremos atentos aos detalles do proxecto, á proposta de ordenación e ao tratamento específico do río e a súa zona de influencia, que son cousas que nos preocupan, como xa manifestamos ali. Vou deixar por agora a intervención e deixar para a segunda quenda tal vez unha valoración diferente e que non ten que ver xa coa idoneidade dos terrenos. Por agora nada máis, gracias. Abrimos entón unha primeira quenda, señora Prieto. Señora Portas. Ben, a ver, estamos diante dunhas decisións urbanísticas posiblemente pois das máis importantes cara ao futuro de Cangas, non? Se fala de facer un proxecto de interés autonómico que afecta aproximadamente a 75.000 metros cuadrados na zona dos Aíñas e que prevé a construción alrededor de 300 vivendas. Según a lei, a porcentaxe de vivenda de protección sería entre un 70 e un 80%. O resto sería vivenda libre. Desde a Alternativa queremos deixar claro que entendemos perfectamente a necesidade de vivenda pública e que non vamos ser nós que non poñamos en dúbida. Ben? Pero, precisamente por iso, é que estamos, pois, coas nosas dúbidas. Isto nos pasa como punto 2 da orden do día de hoxe. Deixar claro que a Alternativa si asistiu á reunión da Xunta dos PIAs e non vayan pensar vostedes que viñamos máis animados do que fomos. Todo o contrario, posiblemente, non? A día de hoxe non existen datos públicos claros. Ningún. Nin se deron ali, naquela reunión, ben? Non se coñecen posibles expropiacións, non se coñecen valoracións económicas, non se coñece custes reais para os propietarios, non se coñece as afeccións futuras, nin garantías sobre a delimitación definitiva do ámbito. E, mentras tanto, temos que buscar a información na prensa, no que pasa noutros concellos, para intentar averiguar que é o que pasa. O único que sí sabemos
e que veciños de outros concellos sacaron as pancartas colgadas no balcón das súas vivendas para unha figura exactamente igual que a que nos traen hoxe aquí. Sabemos, ademais, que eses conflictos se poden reproducir en que, por exemplo, en Montemero falouse da valoración de ata 10 euros por metro cadrado. Vou poñer a valoración máis alta e a valoración máis barata dese chan. En San Mauro, en Pontevedra, as cifras se falan de 2 euros por metro cadrado solo. Esas son as cifras coas que está xogando e os propietarios que xa recibiron esa carta. O texto que hoxe nos trae o Goberno para aprobar pon con moita intención e a agradecemos, hai que deixalo claro, pon exactamente, fala dunha conformidade municipal previa á declaración de interés autonómico do PIA no ámbito do SOUR 2. E precisamente por iso queremos deixar claro tamén unha cuestión. O feito de que hoxe se aprobe o proxecto definitivo non significa que este acordo sexa inocuo ou non irrelevante. Para que quede claro, non vale de nada esa frase, aínda que o intentara o concelleiro de urbanismo. Porque dando este paso, este pleno, damos a porta, evidentemente, abrimos a porta a que a Xunta sexa que asuma o control urbanismo dun ámbito de enorme impacto para o noso concello, porque na Porta de Cangas, a 5 minutos dunha praia, diante do sitio con mellor comunicación, tal como chamou a Xunta, pola infraestructura sanitaria. Pero a realidade é que a redacción non solamente nos ofrece eso, sino que ademais pon axustarse aos parcelarios catastrais e ter en conta as edificacións e infraestructuras existentes. Se o volve a intentar, eu quero yo recoñecer hoxe, pero a realidade é que esa redacción non ofrece nin a garantía efectiva aos veciños de ningún tipo, nin os que estamos aquí sentados. Non hai delimitación definitiva de parcela pechada, non existen planos detallados públicos, nin valoracións económicas, nin compromiso vinculante de exclusión de vivendas existentes. E se o quero deixar claro, é porque dou a casualidade que o PIA noutros concellos tamén o marcaron cunha mancha encima dun plano que non incluía vivendas e que en este momento en San Mauro se leva a vida de 27 familias porque son as casas que exactamente se levan despois de ser a extensión máis grande que hai para un PIA en este momento. Ben? E temos que pensar tamén nas familias que eso lle poida afectar. Vimos de ver as modificacións deses PIAs noutros concellos. Por que aquí non? Eu non teño ningún papel da Xunta que mo garantice, nin o garantiza a resolución que o concelleiro intentou redactar, porque máis a Xunta non mandou a redacción. A tiveron que facer desde este concello. Os veciños de Cangas teñen dereito a saber. Teñen dereito a saber que vai pasar coas súas propiedades, que vai pasar coa súa expropiación, como se lles vai a valorar, que custo vai ter para eles, se poden participar no seu desenvolvemento. Ninguén sabe. Ninguén se puxo en contacto con eles. Fomos á Xunta, quixemos preguntar, non se nos permitiu preguntar. Entón, a mí me gustaría que alguén intente nesta segunda ronda que se nos explique algo do que eu deixo aquí entre comiñas. Ben, para a señora Martínez, turno para o señor Soliño. Sí. Eso que a señora Portas se deu de chegar tarde o que a xuntanza da explicación que deu a xunta lá en Santiago, por iso se perdeu certos capítulos. Anotarlle a señora Portas que as vivendas en Cangas son 100% pública. Anote que chegou tarde. Tamén decirlle a señora Portas que que aquí o único que se trae nesta proposta ven sendo a delimitación para poder saber os afectados e quenes son e chamalos. Antes de nada tes que coller e aprobar unha delimitación, porque senón deberíamos de chamar os 26.711 habitantes de Cangas. Dase conta, señora Portas? Por iso primeiro que temos que facer é delimitar. Este punto que traemos hoxe ao pleno é a declaración de interese autonómica das actuacións de creación de solo destinado a vivenda protexida en Cangas do Morrazo. O Instituto Galego da Vivenda o que fai é solicitar
lle bastaba con un sinxelo acordo da Xunta de Goberno, pero Cangas optou por mellor un acordo plenario. Como di o dito, o que abunda non, pois, non dana, a pena é do tempo que imos perdendo. Unha vez máis, feita esta matización, pois é comentar que o que se trae hoxe aquí é tomar ese acordo de conformidade da proposta de delimitación, e volvo a repetir, delimitación do Plan de Interese Autonómico de Cangas. A partir deste acordo, a Xunta de Galicia, e a través do Instituto Galego da Vivenda e solo, podrá iniciar os trámites necesarios sempre consensuados para que os jóvenes, familias con necesidade e demandantes inscritos nese rexistro oficial poidan beneficiarse desas 300 vivendas protegidas en Cangas. Esta proposta non vai de cores políticas, señora Portas, senón de resolver unha das grandes necesidades que é o dereito de unha vivenda digna. Nos últimos anos o precio do alquiler, se o sabía, subiu de maneira asfixiante e o acceso da compra á vivenda era inviable e prohibitiva para os nosos jóvenes e as familias necesitadas, polo que toca remangarse tanto as administracións para dar esa resposta técnica e política e buscar unhas solucións. E esa solución é a creación deste PIA, este Plan de Interese Autonómico do Instituto Galego da Vivenda solo para que Cangas teña esas 300 vivendas protegidas. E tamén facerlle un pequeno hincapé ao señor Iglesias que as únicas vivendas de protección que hai en Cangas as fixo o Partido Popular. Silencio, por favor. Ben, a min gustaríame poder responder as preguntas formuladas pola señora Portas, pero creo que tería que decir exactamente o mismo que dixo o señor Soliño. E é exactamente o mismo e da mesma maneira que o sabe el, de palabra. Por escrito non, evidentemente. Na reunión coa conselleira se nos dixo que iban a ser 100%, como el di, se nos dixo que non se iban a afectar a ningunha vivenda, a delimitación de feito deixa fora todas as parcelas que inclúen vivendas e é exactamente o que el dixo. Ahora, todas esas afirmacións son de palabra e quero recalcarlo porque vostede o fixo en puntos anteriores tamén. Todo de palabra. Tamén nos gustaría telo por escrito. Entón, agardaremos, como dixen na primeira intervención, a ver como se vai desenvolvendo todo isto. Tamén din que que se fará todo, digamos, coa participación do Concello, no sentido de que nos irán informando de como vai o desenvolvemento, etcétera, etcétera, e que podemos facer aportacións que consideremos oportunas. Ben, espero que sea verdade, pero por escrito non o teño, claro. Entón, a maiores, simplemente, antes expresamos as nosas reservas sobre a ubicación, que evidentemente mantemos, pero tamén queremos facer fincapé noutros aspectos destes proxectos que se promoven ao longo de todo o país. De feito, hai moitísimos agora en todo o país. Primeiro, a interesante coincidencia nos prazos previstos que fuxo públicos nesa reunión a conselleira, nesa reunión pública do día 15, donde prevén iniciar a urbanización en 2028. Van bastante rápido tamén, pero bueno, sendo a Xunta de Galicia e cos recursos que conta, asumimos que o pode conseguir, que pode ter para finais do 27 todo o procedimento rematado e comezar, como dixeron nesa presentación, no 2028 coa urbanización. Vamos a supoñer que é verdade. Tamén, que curioso, coincide coas próximas eleccións autonómicas, en teoría. Entonces, o gallá, sea verdade e xa algo máis que publicidade. Preocúpanos tamén que, pasado un tempo, estas vivendas poidan pasar a mercado libre. Se nos dixo que non, pero nos preocupa. Ou con restriccións mínimas, Solicitaremos unha cualificación permanente para que estas vivendas sexan sempre públicas. Tamén agardamos que os prezos desas vivendas non as fagan inaccesibles para familias con baixos salarios ou xóvenes que queren acceder á súa primeira vivenda, algo que sucede habitualmente en promocións de vivenda pública. E por último, e xa neste caso xa non fago alusión ao Partido Popular, espero que o agradezan nese sentido, o BNG insta ao Goberno do Estado a intervención pública do mercado da vivenda, considerando necesario, pero insuficiente, a construción de vivenda pública para solucionar o problema da vivenda. Gracias. O público non pode intervir.
Por favor. Haberá ao final do pleno turnos para rogos e preguntas, xa sabedes, e logo podedes intervir, tedes todo o tempo que queirades. Vou facer unha breve intervención porque considero... Que? Ai, pensei que estábamos nos 3 minutos. Que breves fostedes, todos fixestedes 3 minutos. Está ben? Pois agora tedes outros 3 minutos. Cousa que me extraña. Ben, pois nada, pois o segundo turno outra vez de 3 minutos, entón. Vou intentar, pero non prometo nada. Tú ves tenes 5, non os usaste, ahora son 3. Cheguei tarde á reunión de Santiago, non cheguei tarde a propósito. Eu non iba a quitar a foto con Feijóo. Eu iba a escoitar o que quería, que era traer a información aos meus veciños. Me saltei a mesa na que Feijóo quitaba a foto, para que quede claro. Bueno, Rueda, xa liei os presidentes, xo digo así de claro. O sea, como me dá exactamente igual un que a outro, pois foi o mismo. Non fun a primeira. Estaba así, sí, estaba o concelleiro do Partido Popular que certamente se foi na segunda mesa. Don vostede se perdeu a parte importante, que foi a exposición de cada pía. Que sorpresa, a lei di 80% e Pontevedra xa leva un 70% de vivenda protexida e o resto van a ser chalecitos de primer lujo. E máis, se perdeu a parte importante donde o chan se pagou a 2 euros e ora se vai a revender a 200 euros metro cuadrado. Esa é a parte que se perdeu. E máis, se perdeu non é cuestión de colores, non, pero yo conto. Cando eu gobernade e intentei facer un paseo pola senda dos Saíñas e se presentou a Medio Ambiente da Xunta, se me dixo que non, un paseo, unha senda ciclista de Xabre, non, que estocar el río. Era unha línea verde. Ben, e agora se van facer 300 vivendas. Ao lado dun río. Non é cuestión de cores, non, pasamos do verde ao gris. E xa non lle digo os colores que van ter a urbanización en Arteixo, porque é amarilla, roja e azul. Se perdeu a parte máis interesante desa reunión. Yo aseguro eu que estive presente e tomei moi boa nota. Ben? A ver, isto non é unha broma, e estamos falando de quitar patrimonio a uns veciños e a unhas veciñas para xerar vivenda pública. Estou a favor da vivenda pública, a primeira, ben? Pero recordamos, temos os edificios da Regueira tirados, temos o edificio de Rúa Tranco tirada, temos os chalés da subida do Gatañal tirados, todos propiedade do Saref, non son propiedade dos veciños e das veciñas. Por que non se buscou unha alternativa? Sorpresa. Resulta que Sanxenxo, bien, la Xunta le va a pagar el terreno del Saref, le va a ayudar a pagarlo para hacer aí vivienda pública. Eso é o que quero para Cangas. Eu non quero que lle quito terreno aos veciños e as veciñas donde era o terreo que teñan a 5 minutos da playa, nun sitio, unha ubicación imprescindible. A mí me dice vostede, mira, é que aí temos que facer a infraestructura sanitaria, que ademais xa sei que era a súa proposta desde fai 4 anos nese espazo. No, bueno, vostede máis eu coñecémonos, sabemos, tivemos en moitas reunións. Pois mire, eso tería un interés social e público moito máis alto. Ben, pero que en este momento ninguén nos garantiza que é o que se vai facer aí, con que catalogación e como se vai a revender. E non me diga vostede a min que o terreno libre e a vivenda libre non vai existir en Cangas, porque logo sería o único pía de todos os pintados que vai ter 100% vivenda para toda a vida de protección e sin ningún espacio de vivenda libre. Pois logo porque non nos pasaron a resolución, non consta iso no expediente. O único que temos son palabras. E xa lle digo, na reunión ni siquiera se atreveron a decir iso que vostede acaba de decir. Dixeron que a lei marca 80% de vivenda e o resto vivenda libre. O dixeron literalmente, e non fai falta que o digan, é que o pon a lei. Pero é que Pontevedra xa vai co 70 e o resto vai ser vivenda libre. Sin ter en conta aquelas familias que van perder as súas vivendas. En Montemero exactamente o mesmo. E podríalle seguir dicindo Vila García e todos os que van... Ten que rematar. Eu quero que fagan o mesmo que en Sanxenxo. Busquen un terreo en Cangas que sexa do Saref, que o hai 47 turno 47, sí, Grazas. e que fan aí a vivenda social. Ahora, a un ano de eleccións para que justamente me empezan a meter a pala, yo quiten os meus veciños que non teñan información e que non sepamos que se vai facer aí, a alternativa vai votar, no. Ben, grazas. Tú vestedes 5 minutos e non os usastes. A ver, veña. Señora Martínez. Hola, buenas tardes a todos e a todas. Bueno, para o Partido Socialista, a vivenda é un problema que nos preocupa a todos e que debemos buscar solucións a esta problemática que afecta á sociedade, en especial á xuventude.
Pero este proxecto non precisa a aprobación desta corporación nin do Pleno. Tanta premura non se entende. Non temos información clara do proxecto. E o máis importante é que os veciños afectados tampouco teñen ningún tipo de información. Canto a información non é clara e leva suspicacias e dudas, bueno, por tanto, o Grupo Socialista vai se abster, non vai entrar en votación. Sí, nada. Penso que a señora Portas moita demagoxia e isto é Cangas que non é ni Pontevedra nin é Sanxenxo, pero bueno, aí seguimos. Para poder empezar a sentarse a administración cos veciños, que son os únicos donos reales deses terreos, se ten que dar este paso previo de hoxe, que é delimitar ese ámbito para poder identificar os verdadeiros donos. É dicir, dentro deste ámbito aprobado hoxe está a propiedade de fulanito, menganito, A partir dese trámite, a Consellería terá que notificar, falar, consensuar e acordar atendendo os intereses dos donos deses terreos e o interese público. Como suelo decir, cada un ten o dereito a defender o seu. E canto mellor o defenda, mellor. É seguro que se establecerá un diálogo entre esas partes e se chegará a ese entendemento. De todos os eitos, este PIA presentará unha novidade. Para aqueles todos donos que por circunstancias e razóns non queiran vender, teñen a posibilidade de participar no desarrollo desas 300 vivendas co porcentaxe de terreo que aporten o PIA. Dentro do Partido Popular, Cangas, estaremos en enteira disposición dentro das nosas posibilidades cos donos das parcelas de axudar e informar en todo o que poidamos. Señores do PSOE, levan anos anunciando e prometendo en boca do presidente Sánchez, dependendo de como se levante o día, 20.000 vivendas, 43.000 vivendas, 50.000 vivendas, 10.000 vivendas, 113.000 vivendas, 15.000 vivendas, 100.000 vivendas, 183.000 vivendas, un total de 613.000 novas vivendas públicas prometidas ao largo destes anos, e nada ningunha sola vivenda pública construída, todo fume. Sobre a ubicación elexida pola Consellería, entre todos os ámbitos posibles estudiados en Cangas, é a óptima por varias cousas. A clasificación urbanística é un SAUR, clasificada así nas normas subsidiarias de Cangas do ano 94. Afeccións ás vivendas existentes. O ámbito non inclúe ningunha vivenda existente, por iso o ámbito seleccionado non ocupa o 100% do SAUR 2. Densidade por tamaño. Este ámbito permite optimizar o número de vivendas por metro cuadrado sen saturar o que é o entorno. A conectividade. O ámbito dispón de infraestructuras básicas, auga, electricidade, telecomunicacións, así como os accesos a viales autonómicos importantes e de alta capacidade, como son a Avenida de Ourense e a Rotonda da Rúa. A proximidade dos servicios, a cercanía dos equipamentos esenciais, como pode ser o colexio, ou ese futuro área comercial, ou ese futuro centro sanitario, transporte público, o pé do ámbito, zonas verdes, ese ámbito desarrollará unha gran infraestructura verde, ese corredor ambiental ecolóxico cumplindo coa normativa ambiental galega, a mobilidade sostible, onde eses futuros residentes non dependerán do coche para a súa vida diaria. O criterio de cidade 15 minutos. Calquera de outros ámbitos non aporta nin cumpre con todos estes requisitos. Sobre o tema do río, que comentaron os señores do BNG, señores do BNG non miraron tantos problemas do río cando uns metros un pouco máis para baixo deron licencia a un apartamento hotel, e iso que está moito máis en riba dese río do que podría estar estas vivendas. Os señores do goberno, sobre todo os do PSOE, falan de falta de información e concreción. Eu creo que o seu problema é un exceso de lobbies. Xa en moitos 3 minutos. Un exceso de lobbies que o rodean, onde están poñendo os intereses deses lobbies por riba das 300 viviendas públicas para xóvenes e familias necesitadas. E sobre a falta de concreción, para iso estamos hoxe aquí, para concretar. Xa vamos a chegar os 4 minutos. Pecha o propoñente. Bueno, a verdade é que non pensaba volver a intervir porque xa desde o principio dixen que o BNG non vai poñer paus na roda para ter vivenda pública en Cangas.
pero quero aclarar, visto a intervención do señor concelleiro do Partido Popular, dúas cuestións moi relacionadas. Unha, cando fala de que a Consellería se porá en contacto cos propietarios para negociar como queren participar, venta ou outro tipo de participación, espero que lle ofrezan un bo prezo de compra, porque a outra opción que vostede plantexa, dubido, ao mellor non, ao mellor equivócome, e algún deles sí que ten capacidade, porque non os coñezo, ten capacidade económica para sumarse a ese desenvolvemento, pero vexo un pouco difícil, vale? Porque sabemos perfectamente o que custa entrar nese tipo de traballo. Entonces, espero que lle ofrezan un bo prezo, un prezo de mercado a esos propietarios, porque a outra opción, sinceramente, non lla vexo, por moito que vostede a nome. Pois ben, como dixen antes, vou facer unha breve intervención. Este é un asunto capital para Cangas e para moitas outras localidades. O Goberno vai a facer un voto de responsabilidade. Eso sí, sendo conscientes de que, a pesar das boas intencións proclamadas, efectivamente, non temos a día de hoxe ningunha garantía por escrito, de maneira que estamos actuando en base casi a un acto de fe, non? De alguma maneira se está entregando un cheque en blanco que se fai dentro do sentido de responsabilidade de que sabemos de que a vivenda, e como se aprobou en pleno, de que un PIA para Cangas era imprescindible, pero deixando claro de que a negociación co Concello foi absolutamente nula. Chegamos alí e había unha proposta única e pechada. Ou o tomas ou o deixas, non había ningunha outra alternativa. E tamén me chama a atención que despois de proceder desta maneira sobre un asunto de tantísima importancia, pois posiblemente un dos asuntos máis prioritarios no Concello de Cangas, se teña o valor de acusar o Goberno de ter sido escurantista e de promover pelotazos, cando hai tantísimos interrogantes sobre asuntos tan importantes como este, que estou dicindo, estamos actuando en base a un acto de fe, e desde aquí, e pecho, proclamo e lanzo o meu desexo de que se faga, de que ninguén saia perxudicado e que poidamos ver esas vivendas polo ben de todos e de todas o antes posible. Xa non vou a decir xa de quen se tira a pelota, de quen dixo que iba a facer máis vivendas e o Estado a Xunta, pero o certo é que a día de hoxe é unha promesa incumplida, por desgraza, para os cangueses e as canguesas. Vamos a pasar a votar entonces. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, pois queda a proposta aprobada cos votos a favor do Partido Popular. Vamos a pasar entón a moción do Grupo Municipal Popular, do Partido Popular sobre os servizos necesarios nos areais municipais. Doulle paso ao propoñente ou a propoñente, non sei quen vai a facer a exposición. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, Cangas leva máis de 2 décadas presumindo, entre outras cousas, de ter unhas praias señaladas pola súa excelencia en calidade, seguridade e servicios. Esta situación dos nosos areais non é froito da divina providencia, senón que se conseguiu esa excelencia co esforzo de distintos gobernos deste municipio, que sempre tiveron como un dos seus obxectivos compatibilizar o desfrute desas contornas por parte dos usuarios con respecto ao medio ambiente. Convertéronse nas dúas primeiras décadas deste século, en concreto na primeira, dun elemento de orgullo para todas as canguesas e os cangueses, os areais. Servicios nas praias como bibliotecas, clases de ximnasia, aseos nunha parte importante das nosas praias, servicios de socorrismo en grande parte dos areais e unha información diaria pormenorizada das características das praias e da súa calidade da auga.
Un dos elementos motivadores para poder contar con as praias nas mellores condicións posibles era a solicitude e posterior concesión das bandeiras azuis, co obxectivo de obrigarnos ao propio Concello a dar unha mellor calidade posible dos areais. O esforzo dos gobernos anteriores supoñía establecer partidas orzamentarias específicas e, sobre todo, unha labor minuciosa e diaria co fin de manter a calidade dos servicios e a seguridade dos usuarios, tendo claro que os medios tiñan que ser públicos na medida do posible. Dentro dos medios necesarios para a prestación destes servicios se atopan, sobre todo, os recursos humanos. Insistimos que os recursos humanos tiñan que ser contratados de forma directa para fomentar a empregabilidade nos sectores máis castigados polo desemprego, como podían ser as mulleres e os parados de longa duración. Servizos como a limpieza dos areais e o socorrismo considerabanse incuestionables que foran contratados polo Concello, mantendo o dobre obxectivo de prestar o servicio e fomentar a empregabilidade. Bueno, ata agora estuve facendo un pouco un resumen do que sucedeu nas legislaturas anteriores, un con máis ahínco que outros, pero é o que había. Pero agora a situación é moi diferente. Agora atopámonos con que se pecha agua, con que o socorrismo se privatiza, con que as verteduras de saneamentos distintos areais nos últimos 3 anos foi incesante e continuo, con que se rexeitou de maneira clara e contundente a solicitud de bandeiras azuis. E a información, agora, na maioría dos areais, brila pola súa ausencia. Ante estes feitos, e por todo o anterior, presentamos as seguintes propostas de acordo. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a realizar de forma directa a contratación das traballadoras e traballadores do Servicio de Socorrismo, sin externalizar o servizo. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a exixir á empresa concesionaria do ciclo integral da auga que realice unha posta a punta dos bombeos e redes de sumidoros que se atopen preto do entorno das praias, para evitar os verquidos dos anos anteriores. E o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a establecer un espazo de información da situación do areal e a calidade da auga para o baño en todas as praias. Nada máis por agora. Ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Portas, señora Martínez, pois, señor Iglesias. Boas de novo. Bueno, insisten vostedes en traer outra vez estes asuntos ao pleno cando xa en varias ocasións manifestamos a nosa postura, por exemplo, de non solicitar as bandeiras azuis. É lexítimo que teñan unha opinión diferente, pero non imos cambiar a nosa opinión sobre as bandeiras azuis, por exemplo, porque presenten este mismo tema 3 veces ao ano. Ou que tampouco vamos cambiar, aínda que o presentaran, que neste caso non falan dese tema, por exemplo, sobre o feito de pechar as duchas nas praias. Non imos cambiar esa postura. Da igual que 3 veces o traia. Agora, bueno, incluso as últimas veces que o trouxeron, o ano pasado, poñía en cuestión, por exemplo, que se fora arranxar o paseo de madeira de Limens, nalgúna das mocións que traían sobre praias. E aí está arranxado. Agora céntrase na contaminación e no tipo de contratación do socorrismo. Ben? Sobre a información do estado das augas, que vostedes no terceiro punto, na terceira proposta de acordo, falan de que se estableza un espacio de información da situación do areal e a calidade da auga. Bueno, non sei se o saben, pero recordarlles que a Xunta analiza o seu estado e que se pode ver o resultado desas analíticas nos propios areais. Está ali colocado ese resultado. Cal é o estado das augas de cada unha das praias. E non creo que estean vostedes suxerindo que poñen ou poñendo en cuestión as analíticas da propia Xunta, supoño. Sobre a contratación, lembrarlles que coa actual contratación, por certo, contrato en vigor hasta 2027, un contrato de 300.000 euros, e para o que a Xunta aporta unha subvención de só 30.000, con ese contrato, no ano pasado, aumentamos o servicio nunha praia máis e temos servicio do barco por mar nas dúas rías, na Ría de Aldán e na Ría de Vigo. Creo que hai unha mellora evidente do servicio.
Si van a seguir falando do tema da contratación, o mellor na segunda intervención pois falo un pouco máis de por que razón non só Cangas, sino moitos outros concellos nos vemos abocados a este tipo de contratación. Gracias por ahora, nada máis. Pecha o propoñente. Ben, sabexo que consideran que por aumentar unha praia máis despois de desaparecer os servicios que había en prácticamente todas, se dan por orgullosos. A realidade, pois é triste manténdose a postura. Primeiro, e volvo a insistir, é unha opinión, pero esa opinión de forma empírica está demostrando o que dicimos, que o non solicitar as bandeiras azuis se está deixando de prestar servicios que se viñan prestando en anos anteriores. Por exemplo, as bibliotecas de praia. Por exemplo, a información diaria que personas do Servicio de Turismo do Concello de Cangas nos tablóns de anuncios establecía as características da praia e agua. Non é só a analítica quincenal de augas de Galicia que se establece no tablón. Había moita máis información que vostede renuncia a tela nos tablóns. Ese é a que solicitamos, non a quincenal, sino a diaria, que se facía, e que se facía a través de esforzo e de traballo. Pois non solicitan as bandeiras azul coa excusa de que non publicitar as praias, que xa teñen bastantes visitantes, pero no fondo esconden que non queren verse obrigados a prestar servicios mínimos aos usuarios das mesmas. Un segundo punto, as eliminacións das luces, fontes e outros mobiliarios nas praias onde se utilice auga para a higiene ou a saúde. Iso non foi un capricho dos gobernos anteriores, porque o que están trasladando é que nós queríamos gastar a agua e que fóramos persoas irresponsables co medio ambiente. É unha cuestión e unha demanda veciñal na maioría dos sitios por cuestións de salubridade. Iso é certo, inda que queiran negalo. E iso topeime con situacións, porque empezamos en 2 areais e foi demandado nos demais sitios, por saúde e salubridade. Alegando, pero este goberno decide anular as augas e as areais, como di vostede, unha opinión, alegando que se debe aforrar o consumo de agua. No fondo, intentan ocultar a pretensión de desar de prestar servicios, como veño dicindo. Privatización do servicio de socorrismo. Fronte aos anos anteriores onde o Concello contrataba directamente aos socorristas. Agora venme coa disculpa que xa teño un contacto bianual en vigor e que non poden facer outra cousa. Non seguimos insistindo no mismo. É unha perda moi importante, porque non só afecta a nivel de usuarios. Cando chegou a haber socorristas en 12 praias no municipio de Cangas, dígame vostedes neste momento en cantas praias teñen socorristas. Cando había 2 embarcacións na ría de Aldán e 2 embarcacións na ría de Vigo, cantas embarcacións hai nestes momentos? Dígame vostede, si eso non é perda en comparación a anos anteriores. Ano tras ano vaise perdendo e teñen que recoñecelo. E o traballo que se fixo nos primeiros 20 anos deste século vaise tirando o lixo. Contrata unha empresa externa co risco da perda de control do mesmo, sendo o servicio fundamental para a seguridade dos usuarios. Anteriormente, calquera persona que se acercaba, volvo a repetir o areal, atopábase con cartéis informativos de todo tipo, da situación da playa, dos areais, de algas, da fauna. Agora, nada de nada, salvo o que di vostede, a información da calidade de agua quincenal, non diaria. Falta en quinto lugar, falar do saneamento. Cantos verquidos hubo nos últimos 2 veráns nos distintos areais por parte do deficiente funcionamento das redes de saneamento público? Que fixeron vostedes cara á empresa para que pusera en funcionamento en condicións ese servicio? Nada de nada. Ocultaron e viron para outro lado cara ás deficiencias da empresa que prestaba o servicio. Volvo a insistir, esta realidade pon de manifesto que este goberno tripartito de Cangas buscou, dende o primeiro momento, realizar o menor esforzo posible na planificación das praias, deixando de prestar e traballar varios dos servicios que se viñan mantendo nas praias desde fai máis de 20 anos. A eliminación do uso de duchas e fontes, a privatización do socorrismo, a falta de información aos usuarios e outras eliminacións de servicios é unha estrategia premeditada. Como di vostede, decidiron
para non ter que traballar e xestionar diariamente todas as necesidades dos areais, que trae como consecuencia un estado de deterioro constante destas contornas. Abrimos a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Bueno, estamos totalmente de acordo coa súa moción. Nos truxemos, pedimos o do socorrismo que se privatice, nos parece algo difícil de xustificar ou de defender, al menos os que se supón que pensamos dunha forma concreta, me dá exactamente igual a xustificación, porque entonces todo nos valdría xustificar a privatización, e desde a parte da esquerda eu non vou nunca xustificar unha privatización, porque tal como comentou, era unha forma de dar pois emprego a aquelas persoas que non o teñen, incluso a estudantes agora na época de verán, era unha forma de cumprir dúas funcións que ten un concello como o noso. É certo que nós tamén estamos en contra das bandeiras azuis, pero tamén se demostrou que retirando esas bandeiras azuis que non implican nada e que non supón ningún gasto para o Concello, quero que o sepan, nin se nos dá ningúns cartos por ter bandeiras azuis, é dicir, é algo que se toma a determinación no seu momento de subir. Que ocorre? Que ter unha bandeira azul te obliga a ter certos servicios na playa que se demostrou nestes últimos anos que ao non subir a bandeira, pois non se puxeron esos servizos. E esa é unha realidade, non é que supoña outra cousa, pero sí os servizos. Co cal sí que é certo que existe un colectivo moi grande e o punto que me faltaría como punto de acordo, e xa o vou facer así en voz, como dice habitualmente a súa portavoz, que me gustou a palabra. O que sí me falta nesta moción é un punto no que diga que al menos sí que se despleguen os medios de accesibilidade que teñen as 4 ou 7 praias que costou moito este Concello poder integrar para aquela xente con mobilidade reducida que nestes últimos anos pois simplemente se despregaron en 2 cando estaban xa despregados todos os servizos de 7. Claro, eso obriga a que exista socorrista nese areal, non? Ese é un dos grandes problemas, pero que nin tan sequera con a axuda desas persoas con mobilidade reducida, con a axuda dos seus familiares, nin sequera se está despregando os medios cando antigamente sí que se facía, porque máis sí que é certo que existe un colectivo que, por iso pido que o colguen tamén na páxina web, que se fía da páxina web agora no mes de xuño, comproba que Areais de Cangas ten os medios de accesibilidade, un par de asociacións que teñen xente con mobilidade reducida para asegurarse a que areal van levar, pois poden vir con tranquilidade e poder facer uso deses servizos, e non puideron ter esa información nos últimos anos. Tamén pedir que me faltaría pois o reforzo dos contedores do lixo, porque o ano pasado non houve reforzo, que houve lixo por fora dos contedores, que é distinto o orden. É dicir, habitualmente a empresa do lixo reforzaba con contedores nos areais e o ano pasado foi todo o contrario. Non tiñan persoal ou non tiñan contedores ou por algún motivo non cumpliron con un requisito que además está no seu contrato. Ben? Tamén para mí sería esa mención. E quero facer unha mención concreta que neste momento recoñezo que non recordo que é a analítica, non sei se a analítica da Xunta, porque xa que non se van facer outras, pois al menos a que fai a delegación no Bran cada 15 días, non sei se exactamente na praia de Santa Marta se fai, habitualmente se fai en 2 puntos da de Limens, pero non teño claro na de Santa Marta, e como agora é día sí, día tamén, hai unha fuga que hasta a prensa se lle ocurre decir que é unha fuga do emisario de Vigo, que, casualidade, a empresa do saneamento de Vigo é exactamente a que temos en Cangas e leva o emisario adiante da playa de Limens e ora resulta que polas mareas ven para o areal cando todo o mundo comprobamos todos os días que sale do areal. Co cal, que sepan que presentaremos unha solicitude por escrito de que se meta a cámara nos tubos, porque é evidente que existe un tubo de saída. Esta semana volveu a ocorrer, se ve perfectamente nos vídeos, que por favor se faga unha analítica, porque a xente xa está no areal de Santa Marta, xa se está bañando, e os vertidos que houve pois, nestes últimos 2 meses e medio nese areal foron enormemente serios e entón creo que se non o fai a Xunta nese punto o Concello debería realmente realizalo polo perigo que pode supoñer o que está sucedendo nese areal e que ten orixen descoñecido.
Ben, antes de dar o seguinte turno de palabra, querolle simplemente puntualizar a señora Vitoria para a información dela que a Mancomunidade o ano pasado reforzou como normalmente, tanto en contedores como en persoal. Outra cousa é a súa percepción. Era o reforzo de todos os anos. Non hubo ningunha diferencia. Porque cada ano ven máis xente a Cangas. Seguinte turno de palabra. Señor Iglesias, entonces. Ben. Bueno, primeiro, unha puntualización moi pequena. Bandeiras Azuis recomenda eliminar as duchas das praias, por decir algo, Creo que xa se falou anteriormente deste tema, pero volvemos co mismo, unha e outra vez. Despois, sobre a contratación, que no que me quero centrar un pouco. Hai que dicir que o grave problema do sector, realmente, e creo que o coñecemos todos, independentemente da cor política do Concello de que se trate, é que se opta por xestión directa ou por empresa externa, o maior problema é a escaseza de profesionais titulados, ata o punto de que neste Concello e noutros non se conseguiron cubrir prazas en máis dunha ocasión. Entonces, aquí, e por que? Bueno, porque hai escaseza de profesionais titulados disponibles? Pois basicamente porque tampouco lles interesa un traballo precario durante 4 meses ao ano. Claro, é comprensible tamén nese sentido. E iso non sei se vostedes o teñen en conta tamén. E ata tal punto é un problema esa contratación que a señora Portas, sendo alcaldesa deste Concello, creo que tamén fixo algunha contratación externa para o servicio. Creo, Esa señora alcaldesa o que fixo foi unha bolsa de emprego que vostedes, cando en vigor, botou abaixo. Victoria. E fixo un contrato privado. E se non miren o Creo que fixo algún contrato privado ao respecto. Esperad. Por favor. Si queres podes pedir... Creo que teño a palabra. Sí, Antón, queres puntualizalo? E logo continúa Antón o seu tempo. Cando empezaron na corporación e falaron de que iban facer un contrato privado, se lles advertiu que existía unha bolsa de emprego coa Asociación de Socorristas donde había unha lista, e hasta a lista de agarda, que aínda estaba en vigor e co compromiso desa asociación. E el dou. Decir, a concelleira que teño diante di que non, pero os areais e que levou o servicio pode decir se funcionou ou non funcionou desa forma, al menos mentras esta señora foi alcaldesa, non outra concelleira, acabo de decir. E a bolsa estaba en vigor, se lle advertiu o concelleiro de Playas que estaba en vigor e aínda así privatizou uno. Veña. E iso é unha realidade que está na página web que pode Está comprobar. aclarado. Solo é unha intervención breve. Pode continuar o señor Xa que se aclarou no meu turno de palabras e se interrompiu para esa aclaración, non sei se a señora concelleira por Esquerda Unida, xa que hubo aquí unha evidente alusión personal a ela, quere responder. Por mí. Sí, cando a señora alcaldesa Victoria Portas fixo un contrato con unha empresa privada. Teño datos e aparte digo con que empresa foi, con Servisur. Veña, non vamos a entrar en diálogos, por favor. Vale, veña, xa, vale. Vale. Xa non sei ni por onde iba, pero creo que iba falando das razóns polas que habitualmente resulta problemático en Cangas ou en na maioría dos concellos deste país atopar candidatos para ese tipo de contratación directa por parte dos concellos. Entonces, evidentemente, si queremos ter un servicio en condicións e con menos precariedade para eses traballadores, este é a mellor solución por agora, a menos que se modifiquen de alguna maneira os requisitos normativos para a contratación de personal temporal nos concellos, que non levamos ese camiño, polo que parece, por parte do Estado. Así que é a contestación que teño que ter. Gracias. Bueno, pois entón pecha o propoñente. Ben, empezando polo final o debate da contratación do socorrismo, seguimos insistindo de que é unha necesidade, xa non é unha opinión, é unha necesidade manter a contratación pública por parte do Concello, porque fomenta, volvo a repetir, a empregabilidade e sectores de traballadores con xente xoven. E voulle dicir unha cousa, o problema
e a escasez dase no mes de maio e xuño. O problema non se dá no mes de marzo. E podolle dicir, Sanxenxo con moita diferencia, e non serei o que defenda a estrategia ni a forma de facer política en Sanxenxo, con moita diferencia, contrata máis socorristas que prácticamente que o resto da provincia xuntos. E contrataos directamente o Concello. Redondela, que é outra cor política, contrataos directamente. O que pasa neste Concello e o que sempre nos queixamos é que non se pode planificar as actuacións de praias no mes de maio ou xuño, ou no mes de xullo, como sucedeu nalgúns anos por parte deste goberno. O que hai que iniciar esas negociacións en febreiro ou marzo, en concreto, pois con un colectivo como a Asociación de Socorristas, a cal foi despreciada en varias ocasións por este goberno, e así non los trasladaron directamente. Hubo un desprecio claro para que eles tomaran vertido e foran contratados directamente polo Concello. Pero o Concello de Cangas non lle interesa a este goberno, porque entonces tense que implicar directamente día tras día na xestión. É moito máis fácil contratar unha empresa e olvidarse. E iso non é xestorar, iso é lavarse as mans. E creo que hai que implicarse máis nesas cuestións. Iso falando solo do socorrismo. En canto que dixo a señora Portas, si quere incluir sinto que non fixera participación na primeira canda, porque é unha pena que non nos trasladara esa aportación in voce das persoas con mobilidade reducida. Non teño ningún problema, pero polo menos que hai un texto claro para incluir no punto. Nós non teríamos ningún problema incluílo, pero gustaríanos que, si pode ser a alcaldesa, si pode trasladar a concelleira un texto claro sobre ese punto. Bueno, dalle a palabra despois. Repito, das bandeiras azuis si falan das duchas, pero non falan das fontes. A cuestión é non dar o servicio totalmente. Fan o que lle parece máis conveniente. Volvo a repetir. Preocúpense máis dos servicios, das praias. Ano tras ano foron abandonando. Que den un ano, un paso adiante con un aspecto, pero que a perda que provocaron estes 3 últimos anos é prácticamente do 80% dos servicios que se vintían prestando nas praias. Agora, que pasen o 75%. Menudo consuelo. Si ese é o consolo que teñen vostedes para gobernar e xestionar as playas, que Dios nos colla confesados. Pois que nos colla confesaos logo. Quería vostede que intervise? Non, se lle daba a palabra a concelleira para aportar a Señora Portas, sí? Creo que a comentara, pero repito, bueno, o pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a colocación dos medios de accesibilidade para os areiros que o contiñan antes, entre 4 e 7 areiros. Emenda, entón. Aceptada, la votamos a emenda. Ben. Recollo, Victoria, dime o texto exacto, entonces, 3 Leo enteiro, por si queredes. Sí. O pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a Sí. colocación dos medios de accesibilidade para os areiros donde o contemplaba antes. O pon a páxina web e os carteles dos areiros xa pon que ten os medios de accesibilidade. Siguen existindo eses carteles. En mesmo número que no ano, porque Que anteriormente, porque non se quitaron nunca eses cartéis. Os cartéis de accesibilidade, o sea, as praias que tiñan accesibilidade teñen un cartel de accesibilidade. Sigue existindo. ben, nada, queda recollido así. Ben, entonces pasaríamos a votar primeiro a aceptación deste engadido, logo xa votamos a moción completa, como facemos habitualmente. Ben, primeiro aceptamos o engadido, votos en contra, abstencións e votos a favor. Agora votamos a moción completa. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a aprobación do primeiro Plan Local de Economía Social do Concello de Cangas.
Doulle paso ao propoñente, a señora Filgueiras. Boas tardes. O municipio de Cangas conta cun tecido productivo, asociativo e emprendedor cun enorme potencial para o desenvolvemento do cooperativismo e a economía social. Sectores estratéxicos para a nosa vila como os vinculados ao mar, o turismo sostible, o comercio de proximidade ou os servicios de coidados. Son ámbitos perfectos para a consolidación de modelos empresariais que poñan as persoas no centro, fomentando a creación de emprego de calidade, estable e inclusivo. Sin embargo, a pesares de que o actual goberno local fai gala constante dos seus discursos de defensa da economía social e solidaria, a realidade da xestión municipal demostra unha preocupante falta de iniciativa institucional. Mais alá da celebración puntual de feiras ou eventos na rúa, o Concello de Cangas carece a día de hoxe dun documento estratéxico oficial, dunha folla de ruta técnica ou dun marco de incentivos fiscais ou administrativos reais para apoiar as cooperativas, sociedades laborales, centros especiais de emprego ou empresas de inserción. Mentras o noso municipio carece destas planificacións, outras administracións si están a facer os seus deberes. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Emprego, Comercio e Migración e da rede Eusumo, está a impulsar na actualidade unha ronda de contactos e mesas de traballos para dotar aos concellos de asesoramento técnico especializado e fondos para a redacción dos seus respectivos plans locais de economía social. Deste xeito, vimos como nas últimas semanas concellos da nosa contorna e de todo Galicia como Baiona, Ribadavia ou Pontedeume recolleron a luva da Administración Autonómica e xa se atopan traballando da man da Xunta para definir estas estrategias adaptadas á súa realidade local. Cangas non pode permitirse o luxo de quedar no furgón de cola e perder oportunidades de financiamento e desenvolvemento pola falta de iniciativa do seu goberno. Pasar dos eslogans aos feitos requiere contar cun plan local de economía social que estruture este sector, que prevexa bonificacións fiscais para proxectos cooperativos, que consolide cláusulas sociais na contratación pública do Concello e que ofrezca un verdadeiro servicio de asesoramento técnico especializado. Por todo elo, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta as seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a iniciar de forma inmediata os trámites para a elaboración, redacción e aprobación do primeiro Plan Local de Economía Social do Concello de Cangas. Segundo punto, instar ao Goberno local a solicitar formalmente no prazo máximo dun mes a colaboración ou acompañamento técnico e acceso ás liñas de apoio da rede Eusumo da Xunta de Galicia para o deseño e desenvolvemento deste plan local, equiparando a Cangas con outros municipios que xa están a aproveitar estes recursos autonómicos. Terceiro punto, instar o Goberno local a abrir un proceso de participación activa e diálogo co tecido económico, os asociacións empresariais, as cooperativas locais e os axentes sociais da vila para a definición dos obxectivos e medidas concretas que conformarán dito plan. Ben, damos paso entón a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, evidentemente nos parece importante, non, o que poida supoñer pois un apoio ao emprego local, ao pequeno comercio, a cooperativas, a proxectos económicos, que é o que marca un pouco o proxecto que nos traen aquí con esta moción, non? A economía social realmente no noso concello é superimportante e cada vez se ve máis como nas vilas é un sector do que se vai perdendo e non se debería, porque iso é o que fai facer vila social. Pero ahora ben, tamén queremos evitar que a moción pon eslogan, eu entón vou utilizar propaganda, solo valga para iso, non esta moción. E o vou aclarar, e igualmente vamos votar que sí, quero deixalo claro. Pero vámoslo explicar. Un plan, por si só,
É que non sei cantos plans levamos hoxe. Desde o primeiro que non se chamaba plan hasta este xa levamos uns poucos. E ao final o plan é un documento super bonito que guardamos aí nun caixón, pero que como non lle poñas recursos e medios, de pouco nos valen os plans. Entón, volvemos ao mesmo, é dicir, a idea é boa, sí. Sería bo todo que sexa sumar, todo que sexa buscar alternativa, sí. Pero un plan, o que non se lle poña acompañamento orzamentario, o que non se lle poña persoal técnico especializado, donde non se poñan medidas reais, donde non exista un diálogo co tecido económico do noso concello. Corre o risco de morrer un caixón, totalmente. E iso é a parte que nos falta a nós nesta moción. Simplemente un plan. Esa é a pregunta que lles deixo aos propoñentes da moción. Ben, señora Martínez. Señora do Campo. Boa tarde a todas e todos. Ben, eu tamén quero centrarme na moción que presenta o Partido Popular. Entón, en primeiro lugar, eu quería aclarar que o Concello de Cangas que xa forma parte da rede Eusumo desde hai anos. Saco, cando estaba de alcalde Pazos, pois o Concello xa se adheriu. Polo que non estamos ante unha incorporación nova nin ante unha oportunidade descuberta agora polo Partido Popular. Entón, sorpréndenos que esta moción se redacte como se Cangas estivese alleo á rede Eusumo, cando o Concello xa está adherido e xa colaborou en iniciativas vinculadas á economía social. A Vitoria Portas xa participara sendo alcaldesa. Entón, non me ten moito sentido o segundo acordo desta moción, de que nos insta o goberno local a solicitar formalmente no prazo máximo dun mes a colaboración, o acompañamento técnico e o acceso de liñas, o apoio da rede Eusumo. Ben, con todo eu quería explicarlle tamén con honestidade que estas liñas desta rede pois non teñen requisitos e marxes de actuación teñen uns requisitos e unhas marxes de actuación bastante delimitadas, polo que non dependen exclusivamente da vontade política municipal. É dicir, a realidade administrativa da rede Eusumo é máis restritiva do que se pretende facer ver nesta moción. Mentres o Partido Popular fala agora de economía social desde os titulares, este Concello xa desenvolveu iniciativas concretas, como foi a Feira do Mercado Social e Solidario celebrada en 2024, que precisamente buscaba dar visibilidade e apoio ao tecido económico alternativo e de proximidade. Tamén resulta contraditorio na moción que se desprece na exposición de motivos a realización de feiras e iniciativas públicas, cando precisamente foron as que permitiron visibilizar en Cangas as experiencias reais de economía social moito antes de que o Partido Popular presentara esta moción. Contradícese, porque, como digo, desprezan as medidas existentes, pero logo propoñen exactamente o mesmo. É dicir, critican a celebración puntual de feiras ou eventos na rúa, como se iso non servise de nada. E non é por nada, pero as feiras, os mercados e campañas locais son ferramentas reais de dinamización económica. Moitas cooperativas, produtores locais e pequenos negocios viven precisamente desa visibilidade. Entón, menosprezar esas iniciativas o que demostra é unha visión moi burocrática da economía social. Por outra banda, na propia moción, fai un uso partidista da comparación con outros concellos. Cita Baiona, Ribadavia, Pontedeume, para insinuar
que Cangas vai tarde. Pero, vamos ver, cada concello ten unha realidade económica distinta. E que un concello solicite a adhesión a unha rede non significa que teña mellores políticas económicas. O importante non é sacar unha foto coa Xunta, senón executar medidas útiles para a veciñanza. Este goberno, non ten ningún problema en colaborar coa rede Eusumo, nin aproveitar recursos técnicos doutras administracións, pero o que sí cuestionamos é que iso se presente como unha solución máxica, e non o é. Ben, pois pecha a propoñente. Bueno, Cangas necesita fomentar o seu comercio local, como todos sabemos, apoiar as pequenas empresas que existen e favorecer a creación de outras novas. Cada día temos máis perdas de comercio e negocios en Cangas. Se miramos para os nosos veciños, vemos que Cangas está sumida nunha depresión. Cangas necesita urxentemente crear emprego estable e local. Temos que poñer as persoas no centro e favorecer o emprego digno e sostible. Conseguir cadeas curtas de consumo, relacionadas principalmente co sector primario. Conseguir dinamizar a praza e as rúas. O Sumo é importante porque el lle aporta asesoramiento técnico, formación pos comerciantes e emprendedores, campañas de sensibilización, programas de innovación social e comercio sostible. Para vostedes, xa sabemos que este tipo de iniciativas son queda ben. Para nós son vitais para a supervivencia do noso pobo, polo que é fundamental ter un plan local de desenvolvemento e oportunidade para acceder aos recursos de asesoramiento da rede Eusumo. Non só é adherirse ao Sumo, claro que non. Hai que traballar, señoras e señores do Goberno. Hai que traballar, porque se traballamos, Eusumo e a Xunta e outras organizacións e outras administracións non lle van a traer aquí á súa casa as axudas. Temos nós que ir ás portas a petar, esperar nas entradas, nas salas de espera, hasta que nos veñan esos recursos. Por tanto, estar adherido, claro que é moi ben. Eu estou dicindo que se adhira, que o faga e tal, pero o máis importante é que traballen, que busquen eses recursos que a señora Portas está dicindo que hai que ter. Pois sin recursos non vamos a ningún lado. Ben, abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos. Señora Portas. No, vou ser curtiña polo alegato final que fixo, a mellor se malinterpretou o que dixen eu. Vou dicilo outra vez. É que o problema é que adherirnos a esa rede non supón nada, que non nos supuxo nada. Un plan tampouco ten por que ser o que realmente nos dé a solución. Moitas veces non o é. E máis, está máis demostrado que non o é. Eu dixo a concelleira fai un momento. É dicir, claro, o ideal dese plan, xa que o saca a Xunta, é que poña posibilidades e vías para poder que sexa interesante. Eu poño un exemplo fácil. Cando a Deputación sacou adiante o Plan Ágora, a adhesión que fixemos de forma urxente era superimportante porque ese plan traía adherido unhas cantidades económicas e unha pouca burocracia, que é importante neste caso, que claro que nos iba a facilitar recursos, co cual ademais era máis que interesante formar parte do Plan Ágora. Aí están as obras. Ben, o problema é que adherirnos a este caso non nos trouxo recursos. E é certo que todo hai que decilo, que é difícil a burocracia que trae este plan. Entón, pois mire, xa que estando poden falar coa Xunta para que o simplifique ou para que teñamos máis posibilidades de entrar en determinados concellos. Porque é complexo, yo decimos nós, o sea, é un plan que queda nun caixón, a non ser que fagas algún tipo de promoción. Igualmente reitero, nos vamos a votar a favor, indicar que evidentemente calquer cousa que nos poida aportar positivamente e poida axudar está importante, pero xa digo que non está tendo o fin que hubiéramos desexado, digámoslo así.
Seguinte turno. Señora Martínez non. Señora do Campo. Nese sentido que acaba de falar a concelleira, tamén serían as miñas palabras, en que iso, que a economía social pois non se construe só redactando plans, construese apoiando o tecido local, facilitando espazos, fortalecendo redes comunitarias, impulsando medidas útiles para a veciñanza, e que este plan, esta rede Eu Sumo, volvo a repetir, non é unha solución máxica. Non é unha solución máxica porque xa o probamos e non funciona. Pois pode pechar a propoñente. Bueno, para chegar a un destino sempre temos que empezar cunha planificación e sempre temos que planificar que é o que queremos e como queremos chegar. Unha vez que temos claro eso en calquer organización eficiente téñeno clarísimo. Despois o seguinte é buscar recursos, equipos e medios e despois poñelos a funcionar. Por aí é por onde hai. Claro que hai que planificar. A planificación é fundamental. Entonces, non se trata de empezar de cero, senón de colaborar cunha rede pública que xa conta con experiencia e ferramentas útiles para os concellos galegos. Para iso é moi importante axudar ao comercio local con campañas de consumo local, creación dun sello comercio sostible de Cangas, promocións de produtos locais de quilómetro cero. Todo isto é moi positivo e permitiría crear emprego e aumentar a poboación, atraer consumo responsable e turismo sostible, reforzar a identidade local de Cangas, volver a posicionar Cangas no sitio que lle corresponde, que é a cabeza de comarca. Termino dicindo que cada euro gastado no comercio local xenera máis retorno económico e riqueza que o que se gasta fora do municipio. Por iso, esta moción non vai de ideoloxías, vai de fortalecer Cangas, apoiar a súa xente, defender o comercio de proximidade, defender o emprego local e recuperar a vida nas rúas e tamén un pouco de traballar, traballar e traballar. Nada máis. Ben, antes de pasar a votar este punto, quixera simplemente aclarar que todas as cuestións de fondo desta moción que nos traen aquí a este debate son todas, absolutamente todas, competencia da Xunta de Galicia. Todas. Polo tanto, quen ten que traballar é a Xunta de Galicia. E o único que estamos facendo é ver unha rede pública que se refire á señora Isabel, que en realidade é unha cascarabaleira que o que pretende é, unha vez máis, botar balóns fora sobre as competencias da Xunta e deixarlas, ou pretender deixalas, encima do tellado dos concellos, como se tuviéramos poucas xa responsabilidades, competencias e traballo. Cando se organizou, que tamén se organizou durante este mandato, unha das actuacións con esta rede, precisamente, os poucos comerciantes locais que participaron foi por empeño do Concello, porque en base a esa rede pública que fomenta a Xunta, non había ningún comerciante de Cangas. Entonces, nos parecía que era pois un pouco frustrante. Polo tanto, o resultado era bastante precario para o fin que se persigue, que é fomentar o noso comercio local. Por outra parte, teño que decir que a señora do Campo, aínda que ela non se acordou de decilo, porque é unha persoa bastante modesta, hai que recoñecer, se reúne periódicamente co sector de comercio de todos os ámbitos. Cada mes ten un grupo de traballo co que se consensúan todas as medidas que se van levando a cabo. Cousa que a Xunta, por exemplo, non fai, non lle leva adicado. Por favor, non me interrumpa. Por favor, non me interrumpa, non, porque ese grupo de traballo non existía. E o está levando a cabo a señora do Campo. Bueno, ben, o que quero decir é que o Concello toma parte activamente e por encima das súas competencias en esta materia, como fai en moitas outras.
Polo tanto, por favor, menos reproches e póñanse a traballar na Xunta nas cuestións que lle competen, que son moitas, e as teñen moi abandonadas. Vamos a votar a moción. Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado cos votos a favor do Partido Popular a Alternativa dos Veciños. Vamos agora ao 7º punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a mellora da xestión das bolsas do comedor escolar. Dolle paso ao propoñente. Bueno, boas noites a todos. Hoxe presentamos, vou a ler a moción para que todos coñezan cal é a moción que presenta o Partido Popular. E di o seguinte: o servicio de comedor escolar non é só unha necesidade nutricional, senón unha ferramenta esencial para a conciliación e a igualdade de oportunidades das familias da nosa vila. Porén, a xestión deste servizo por parte do actual goberno tripartito convertiuse nunha sucesión de despropósitos administrativos e falta de sensibilidade social. A improvisación é a norma. En primeiro lugar, no que respecta a propia xestión do servizo. Vimos de coñecer que a licitación dos comedores escolares impulsada tarde por este goberno quedou deserta. Segundo nos responderon por escrito en email dende o goberno local, curiosamente o mesmo día que se ia celebrar o pleno de abril, esta seguinte resposta: a licitación quedou deserta. En todo caso, o servicio de comedor estarase a seguir prestando con normalidade. Neste momento estáse a traballar para volver a licitar o servizo coa maior brevidade posible, no obxectivo de seguir garantindo a súa correcta prestación. Isto supón na práctica que a empresa prestadora do servicio atópase traballando sen un contrato en vigor, nunha situación de precariedade inaceptable que pon en risco a estabilidade do personal e o servicio ás familias. Non esquecemos, ademais, que no pleno de febreiro de 2025 este mesmo goberno decidiu absterse ante as reclamacións de melloras de servicio demostrando a súa falta de compromiso. Esta mesma deixadez e de desleixo trasladase a xestión das bolsas de comedor. Os datos da última convocatoria para o curso 2025-2026 son demoledores e reflicten un grave retroceso social. A improvisación nos prazos foi evidente, mentras que no curso 24-25 o prazo de solicitude foi dun mes en pleno verán, no curso 25 e 26 o goberno atrasou a convocatoria e abriu o prazo de apenas 12 días en setembro, coincidindo co caos do inicio do curso. O resultado desta mala planificación foi unha caída do 24% nas solicitudes presentadas en comparación co curso anterior. A isto súmase a aplicación dos baremos económicos excluíntes e desfasados, xa que case un terzo das familias que solicitaron axuda foron rexeitadas por superar un límite de ingresos irreal e obsoleto refrendado no IPREN, que non ten en conta a inflación ni a carestía da vida actual. Fronte a esta política nega restrictiva, concellos da nosa contorna aplican medidas moito máis xustas. É o caso do Concello de Redondela, que abre as súas convocatorias no mes de xuño durante 30 días. Ademais, superou o obsoleto do IPREN, aplicando o criterio da reta per cápita e valorando expresamente a necesidade de conciliación laboral e familiar con puntuación específica. Cangas non poden seguir a cola na xestión social. É urxente modernizar as bases das bolsas de comedor para adaptalas ás necesidades reais das familias traballadoras, deixando atrás a improvisación de setembro e os baremos que exclúen a quen máis o precisa. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal do Partido Popular somete a consideración do Pleno a adopción das seguintes acordos. Primeiro, instar o Goberno local a que as bases reguladoras das bolsas de comedor escolar para o curso 2026 e 2027 sexan aprobadas e publicadas antes do remate do presente curso escolar, mes de xuño 2026, establecendo un prazo mínimo de presentación de solicitude de 30 días naturais
durante o período estival, garantindo así que as resolucións estén notificadas antes do primeiro día da clase. Segundo, instar ao goberno local a modificar criterios económicos e de reguladoras, actuais bases reguladoras, abandonando o actual índice IPREN para adoptar un sistema baseado na renta per cápita da unidade familiar, elevando os límites de acceso para evitar familias traballadoras e con poucos recursos sigan quedando excluídas da axuda. Terceiro, instar ao goberno local a incluir nas novas bases reguladoras a valoración específica da necesidade de conciliación familiar e laboral e ou incompatibilidade horaria das persoas proxenitoras con un criterio puntuable. Cuarto e último, instar ao goberno local a diseñar e executar unha campaña de difusión e publicidade destas bolsas a través de todos os canais institucionais e sociais posibles, redes sociais do Concello, páxinas web, centro de ensino, AMPAs, cartéis, edificios públicos, etc., para garantir que todas as familias potencialmente beneficiarias coñezan a convocatoria con marxe suficiente. E por agora, nada máis. Ben, abrimos a primeira quenda de 3 minutos. Señora Prieta, señora Portas. Ben, bueno, nos estamos de acordo coa moción, sí que, co que non estamos moito é co punto 3 do acordo, ben, se unha moción pon insta ao goberno local a incluir nas novas bases reguladoras a valoración específica da necesidade de conciliación laboral e familiar e ou incompatibilidade horaria das persoas proxenitoras como un criterio puntuable. Estamos falando de bolsas, non de acceso a. Entón, para nós é importante outros detalles. E vamos a facer dúas propostas, o sea, retirar ese punto 3 e voulle deixar a liberdade ao propoñente que me escolla calquera das dúas propostas que lle vou facer. Unha, que o alumnado con discapacidade do 33% ou superior sexa becado ao 100%. E sabe que non estamos pedindo algo, raro, ben? A nosa proposta real sería a seguinte. Os alumnos, estamos falando de bolsas, ben? Non estamos falando de acceso. Quero facer a diferencia porque ás veces no fondo da moción de unha cousa, depois acorda outra, entón que se quede claro. Se tuviéramos que falar dos comedores, falaríamos de outras cousas, e non exactamente destes 3 puntos de acordo. O problema que temos é que as bonificacións que existen nesas bolsas para acceder a elas son moi escasas e as modificacións que se fixeron pouco a pouco se van quedando, digamos que, fora da situación real que ten o noso Concello, non? Entón, a proposta podrían ser os alumnos que cursen a enseñanza básica e o segundo ciclo de educación infantil pertencentes a unidades familiares que se atopen en situación socioeconómica de exclusión social certificada polos servicios sociais autonómicos ou municipais correspondentes. Os alumnos que cursen a enseñanza básica e o segundo ciclo de educación infantil que se atopen en situación de acollemento residencial ou familiar. Os alumnos que cursen a enseñanza básica e o segundo ciclo de educación infantil nun grado de discapacidade declarado igual ou superior ao 33%, que é a proposta sola que lle fago nun inicio. Os alumnos que cursen a enseñanza básica e o segundo ciclo de educación infantil pertencentes a unidade familiar víctimas de terrorismo de violencia de xénero acreditada documentalmente. Os alumnos que cursen a enseñanza básica e o segundo ciclo de educación infantil pertencentes a unidade familiar cunha renda familiar anual neta per cápita inferior a 7.000 euros. Eso deberían ser máis ou menos os índices que deberían ter neste momento as nosas bolsas e que carecen deles. Me podría valer a primeira ou me podría valer a segunda. Eu deixo a libre decisión do propoñente. Continuamos, señora Martínez, señora Val. Boa noite a todas e todos. Eu, en primeiro lugar, quería deixar claro que, evidentemente, estamos a favor de todo o que sirva para facilitar o acceso das familias
a un servizo básico como é o comedor escolar. Esas bolsas, ademais, xa se están revisando porque concordamos e, ademais, agradecemos todas as propostas que se achegan. Pero é certo que eu non podo facer análise deste problema como é os comedores escolares dunha forma tan illada e tan básica como fan. Hai unha realidade moi clara que quen ten a competencia en materia de comedores escolares é a Xunta. Ademais, isto di claramente o propio convenio que envían para asinar case anualmente. Pareceme curioso que sexan vostedes os que traian a moción sabendo que están gobernando na Xunta e teñen a posibilidade de solucionar todos estes problemas. Para nós, como decía, o verdadeiro problema é que hai familias en Cangas que están discriminadas económicamente entre centros educativos do mesmo concello. Hai dúas familias vivindo a poucos kilómetros de distancia que reciben un trato completamente distinto segundo a Xunta queira ou quixera asumir a súa responsabilidade ou non. Estamos falando dunha discriminación que non depende nin da renda nin da situación familiar, senón que hai familias que poden acceder á gratuidade ou a importantes bonificacións porque a Xunta xestiona directamente o comedor, mentres outros teñen que asumir o prezo de mercado derivado deste servizo externalizado. E iso non é tampouco igualdade de oportunidades. Pensamos que revisar estas bolsas, como comentaba, é absolutamente positivo e así será, pero sí que nos parece insuficiente, xa que non vai a rematar co problema. Queremos marcar aquí tamén que hai unha cuestión que nos parece fundamental, que ademais é a demanda que se fai, falaba vostede da moción de 2025 e de outras que houbo, como é a calidade da comida, que realmente é o que nos preocupa e o que debería tamén preocuparlles. Os comedores de xestión directa da Xunta contan con cociñas propias, con alimentos de proximidade e con comida preparada no momento. Evidentemente, os modelos de catering non son así. Penso que deberían explicar vostedes, ademais de falar das bolsas, porque os nenos e nenas de Castrillón e San Roque teñen acceso a un modelo de maior calidade cuns prezos completamente diferentes e as crianzas do Ío, da Rúa, de Nazareto ou de Espiñeira non teñen ese mesmo dereito. Nada máis. Bueno, creo que non vou a repetir ou non vou ler de novo a exposición de motivos da moción, a señorita Val, porque creo que non estamos falando da mesma moción. Estamos en 2026 na moción de maio, non na moción de 2025 de febreiro. Non sei se se equivocou de argumentario ou imprimeu outra que non é esta moción, porque creo que estuven falando directamente das bolsas dos comedores sociales, bases reguladoras que o Concello de Cangas no 2025-26 presentou. Non sei a que ten que ver, está pensando na Xunta ou está pensando de marchar pa Xunta xa. Creo que está pensando xa na Xunta, durme coa Xunta. Pero estamos falando das bolsas que o Concello de Cangas presenta, que debería presentar no mes de xuño para que os rapaces dos próximos cursos, as familias dos próximos cursos, vésanse favorecidas por estas bolsas. E o que estamos pedindo é que se modifiquen e se incrementen os baremos que se están a utilizar para iso. Non sei que ten que ver a comida, non falei, en esta moción creo que non está falando de tipo de comida, simplemente sí, precisamente falei da incompetencia que este goberno ten para xestionar os comedores, porque xa me dirá que estemos cunha empresa xestionando os comedores no mes de xuño de forma alegal, pareceme moi grave e tiñan que miralo. Vostede, como responsable, debe ter moi claro cal é a empresa que estamos xestionando, porque aquí a resposta ben clara da señora alcaldesa o 24 de abril foi moi clara. O noso objetivo é volver a licitar o servicio
coa maior brevidade posible. Creo que despois do 24 de abril non sei se fixeron algo e hai outra empresa que está prestando servicio, pero o objetivo é claro, é garantir a correcta prestación. Entonces, que estamos? Servindo, non estamos cumplindo coa lei, señora alcaldesa, que usted é a responsable, porque usted mismo di que non estamos cumplindo coa correcta prestación. Pero, bueno, a moción que presentamos aquí ao Partido Popular trátase de bolsas de comedor. Esta non é unha moción, non vai de política partidista, señora Val. É unha moción que queremos que garantir que as familias de Cangas non queden atrás por culpa de improvisación administrativa, porque todo isto que levan facendo durante estes últimos 3 anos é pura improvisación. Tarde, mal e arrastro. Temos unha moción aquí totalmente social, pensada para mellorar o servizo social de moitas familias, porque falar de comedor social non só é falar de alimentación, como usted estivo falando, é unha falar de conciliación, de igualdade, de oportunidades e de apoio a familias traballadoras. Recoñezan, chegaron tarde, levan 2 anos tarde. O que queremos con esta moción é que no mes de xuño presenten as bolsas de comedores, que deixen un mes para que as familias podan presentarse a elas e non quedar excluídas como fixeron o ano pasado. Recórdelle, un 24% de familias non puderon acceder porque chegaron tarde ou non cumpliron con o baremos que o prendin, co IPREN estamos a falar. Entonces, vostede coñece as bases reguladoras des comedores, señora Aval? Coñece? Sabe canto se está pagando por unha familia de 2 membros, canto é mínimo que ten que cumplir unha familia de 2 membros de unidade familiar? Coñece realmente neste momento? Creo que non. Está falando da comida do comedor, pero non sei, está falando de coiro, está falando de oío, non sei. Simplemente estamos falando de que moitas familias de Cangas necesitan esas axudas. É o que o Concello de Cangas o que ten que axudar a que se cumpran. Ahora mismo o IPREN, como saben, está paralizado por culpa do goberno da central, porque levamos, creo que 3 anos sin presuposto. Está paralizado. O que pedimos tamén é que se actualice. E se non son capaces de actualizarlo, que utilicen a renta per cápita, que é moito máis real dos ingresos que se están falando. A través dos salarios mínimos interprofesionales que se subiron efectivamente. Entón, o que queremos dentro do Partido Popular que se faga así. Con respecto á proposta da señora Portas, bueno, pues podríamos estar de acordo, pero ahora mismo todo o que dixo é mellor casi que presentar unha moción en concreto para ese tipo de modificación. Estamos de acordo que hai axudas a persoas, alumnado discapacitado, que creo que xa están contempladas. Señor Gestido, ten que ir rematando, xa pasaron 5 minutos. Moción e non temos problema en ningún momento de aprobala. Nada máis. Abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto. Señora Portas. Ben, non xa sabíamos que se iba a liar a moción, porque os dous temas son importantes realmente. Entón, pola parte que corresponde a que fixo mención a concelleira ten razón. Existe unha clara discriminación, pero non é a moción que traemos hoxe, é certo. Bueno, hai un par de erros no que comentou simplemente, pero sí que vai pola renda e sí que o da Xunta e catering, outra cousa é como se fai, que é moi distinto, pero sí que existe unha clara discriminación e ademais é que non é unha competencia municipal. Ben, e iso sí que non quero calarmo. Eu xa lle advertín que non iba a entrar nese tema porque o que me importaban eran as bolsas, porque é o que acostumamos, teremos unha moción sobre unha cousa e acabamos falando de outra. Sobre o que pide vostede na moción, totalmente de acordo, o sea, non se pode chegar tarde, se chega tarde, se quedou fora de xente, ben. O punto 3 non ten sentido, entón quitio. Non acepta as miñas, pero quitio. É dicir, como pode ser que unha bolsa se dea pola necesidade de conciliación? A necesidade de conciliación é o dereito a ter comedor ou non, pero non a ter a bolsa ou non. Eu aí non, o sea, os dereitos a ter a bolsas terán que ir pois, por renda e por eso, ter acceso aos comedores, que o que se falaba coa concelleira, estamos falando logo de conciliación, de compatibilidade ou incompatibilidade horaria. Entón, o que tampouco está aquí non ten sentido o punto 3, entón non acepta as dúas emendas.
pero quite o 3 porque xa lle digo que ou falamos de comedores ou falamos das bolsas. Ben? Ben, señora Martínez. Señora Val. En primeiro lugar, quería dar as grazas ao Partido Popular por sempre considerar as miñas capacidades como para ter que estar no Parlamento Galego e non aquí, porque como estamos sempre co mesmo. Por outra banda, síntome completamente orgullosa das persoas que me representan no Parlamento Galego, tanto a min como a toda a comarca. Igual vos non podedes dicir o mesmo. Por outra banda, non me confundín nin de emoción, nin de argumentario, senón que para nós os problemas teñen unhas causas, teñen un razonamento lóxico e teñen unha solución concreta. Nos consideramos que se a Xunta asumise a xestión directa dos comedores, solucionaría, por unha banda, o problema da calidade, solucionaría a discriminación, melloraría toda esta discriminación económica, xa que a Xunta, cando xestiona directamente, preto do 82% das persoas usuarias poden comer gratuitamente ou pagar un só euro, e ademais estamos falando tamén de bolsas. Considero que se o Concello tivera que deixar de facerse cargo do custe do comedor, teríamos moitos máis recursos para poder ter máis bolsas, para poder facer o mantemento dos centros escolares de outra forma ou para poder xestionar. Sí que me gustaría tamén aclarar que a competencia é da Xunta, se o dixo o secretario xeral, dixo que iba a vir aquí, que iba a falar e a valorar técnicamente, facer comedores de xestión directa, todo iso favorecería todo o que está falando. Os problemas son máis amplos, máis grandes e teñen máis percorrido co básico do que se queren quedar vostedes. E como digo, si serán revisadas estas bases e moitas grazas polas súas propostas. Pecha o propoñente. Entonces, que me di que está de acordo coa moción? É unha pregunta porque agradeceu porque Desenvolva o seu turno. No, estou desenvolvendo porque non sei cantos minutos estivo falando, 3 minutos e medio falou dos comedores, da xestión directa, volveu a falar do tema da Xunta, que eu non falei da Xunta para nada, unhos 20 segundos que estaba de acordo coas propostas que presentamos sobre a bolsa. Entonces era unha pregunta, quería saber se realmente está de acordo coa moción, porque fala das bolsas de axudas a comedores, nada máis, non estou falando de outra cousa. Se quere falar de outro, podemos, xa presentamos, pero podemos presentar outra moción para setembro seguramente, porque volveremos a estar no mismo e a incompetencia volverá en setembro, outubro, podemos presentar esta moción, xa podemos ir preparándola. Con respecto a señora Portas, decirlle que o punto 3 non vamos a retirarlo, por suposto. Simplemente o que estamos dicindo é que estamos pedindo que se faga unha valoración con respecto á necesidade de coordinar as persoas que necesitan coordinar conciliación laboral e familiar. Eso non estou pedindo que se chegue unha axuda por estar traballando por conciliación, senón que se incluya nas bases unha valoración específica de conciliación. É o que estamos pedindo. Por min nada máis. Ben, como sabedes, este é un dos meus temas favoritos. Vou falar largo e tendido, porque creo que aquí falta moita pedagogía. Hai que votar... Agradézolle, por favor, que non me interrompa. O que considero é que representando o Partido Popular do Concello de Cangas, hai que ter moito valor para traer esta moción a pleno. Porque se a Xunta cumplira co seu traballo, se fixera cargo das súas responsabilidades e das súas competencias sobre comedores escolares, esta moción non existiría. Tan simple como eso. Estamos noutra pelota que tiramos ao botellado de algúns concellos, como o de Cangas, botando unha vez máis balóns fora. E me parece, a verdade, indignante. Quería só aclarar tamén unha cuestión. E logo
permiso a vostede que moción podemos presentar e cales non. Non, eu estou dando a miña opinión. Non vou entrar en debate con vostede. Por favor, non me interrumpa. Vou aclarar ao señor concelleiro que a prórroga dun contrato non impide para nada a correcta prestación, en absoluto, para que quede vostede tranquilo. E, de feito, ese contrato estáse cumplindo, porque dende esta alcaldía se lle deu a palabra a todas as AMPAs que non se iban a quedar tiradas sin servicio, inda sabendo que a loita que teño, incluso diría a título persoal dende que cheguei a Cangas, é que a Xunta se faga responsable dos comedores, sexa por xestión indirecta ou moitísima mellor, se pode ser por xestión indirecta. Estivemos o ano pasado, vai facer xa un ano, na Consellería, e se comprometeron a vir a mirar e estudiar a posibilidade de desenvolver a xestión directa en Cangas. O único que se fixo foi convencer ao Concello que firmara unha vez máis un convenio para darlle logo a pelota para diante e non aparecer por aquí ni un triste técnico a valorar siquera a posibilidade. Polo tanto, nos sentimos engañados. Eu estou tranquila porque cumprín coas familias e siguen tendo comedor. E se sigue facendo responsable o Concello. E digo máis, é que para poder o Concello prestar este servizo e facer este contrato en prórroga ou na modalidade que sexa, hai que firmar o Concello porque tes que decir sí, eu me fago cargo das competencias estas que son na Xunta e o di claramente no convenio sin empacho ningún. E veñen vostedes aquí a decirnos que non só chega con cargar a mochila do Concello con todo isto, sino que ademais agora tamén temos que financiar noso Concello. Cando resulta que a Xunta non só non aumentou as cantidades, sino que as mantén conxeladas dende o ano 2013. Fai máis de 10 anos e veñen aquí a encherse a boca, pero ustedes para quen traballan? Porque ustedes non estaban, me dixeron outro día aquí representando a Xunta de Galicia, estaban representando o Concello de Cangas. Pois, por favor, veñan, demóstreno e actúen en consecuencia, porque o Concello vai a volver a pelexar para que a Xunta asuma os comedores. Eso é a única batalla na que me comprometo como alcaldesa. Xa yo dixen as AMPAs, e as AMPAs están conmigo. E o tempo dirá si Cangas, porque sabe que lle digo? Mire, e isto é unha cuestión persoal, e xa o dixen moitas veces. Cando eu me mudei a Cangas no ano 2016, tiña 2 nenos, e estaba traballando, e tiña que leválos ao comedor. E resulta que en Moaña non pagaba ni un céntimo. E resulta que cando me quixen trasladar para a rúa, pasaba a pagar de 0 euros nas mesmas condicións económicas a pagar prácticamente 8. Que 8 para unha economía doméstica dunha persona con un salario baixo é moitísimo diñeiro. Todos os días para 2 nenos. E dixen, isto como pode ser? Que a mí en Moaña me sale algo gratis e aquí me sale polo moitísimo máis do doble. E resulta que logo quiso a casualidade que non topei praza na rúa, tuve que mandalos para o Castrillón e outra vez pagaba 0. Entonces, o sea, nos discriminan co Concello do lado e nos discriminan dentro do noso Concello. E eu, dende logo, eso non vou estar... Eso é a verdadeira batalla que temos que dar. Esa é a batalla que temos que dar como Concello, e non outra. Porque estamos prejudicando a todas as familias que están baixo a xestión do Concello. E a pesar de que o Concello ven que lle doe, pero esa é de verdade a batalla que temos que dar. Cando traiades esa proposta e esa moción, eu a morte con vos, xúrovolo. Pero polo demais, esta é a postura que non vou a mover como alcaldesa. É que, perdoade, pero que é un tema que personalmente me parece ofensivo para moitas das familias. Vamos a votar a moción. Pero eso non... Insisto, se a Xunta estuvera facéndose cargo das súas responsabilidades, non tiñamos que estar falando de bolsa ninguna do Concello, porque o Concello non ten que estar dándolle bolsas a nadie. Eso é algo que se ten que facer cargo a Xunta. Ben. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobado cos votos a favor do Partido Popular Alternativa dos Veciños. E agora vamos a dar paso á última moción do día de hoxe, que é a moción do Grupo Mixto sobre a prestación continua do Servizo de Bombeiros, Parque do Morrazo. Doulle paso ao propoñente. Ben, bueno, vamos a ler primeiro a moción. O Servizo de Prevención, Extinción de Incendios e Salvamento constitúe un servizo público esencial e irrenunciable, cuxa prestación debe garantirse de maneira continua, eficaz e en condicións adecuadas para protexer a vida, a seguridade e os bens da cidadanía.
Na provincia de Pontevedra, o Parque do Morrazo, este servizo prestase a través do Consorcio Provincial de Pontevedra para a extinción de incendios e salvamento, entidade participada pola Deputación Provincial de Pontevedra e a Xunta de Galiza nun 50%. A administración responsable da súa planificación, organización, financiamento e dotación de medios humanos e medios suficientes. Nos últimos anos veñense producindo peches reiterados ou situacións de falta de operatividade en parques de bombeiros como consecuencia da insuficiencia de persoal, o que obriga a que numerosas emerxencias sexan atendidas por parques máis afastados, neste caso moitas veces Porriño ou Vilagarcía. Esta situación provoca un incremento significativo nos tempos de resposta, é dicir, chegar do Porriño aquí son 40 minutos. Unha reducción de eficiencia operativa e un aumento do risco para a cidadanía, especialmente ante incendios, accidentes ou rescates, así como para os propios profesionais que interveñan. Resulta especialmente preocupante que en numerosas ocasións o Consorcio non informe de maneira previa, inmediata nin transparente os concellos afectados sobre os peches, falta de operatividade ou reducción de efectivo nos parques de referencia. Esta ausencia de comunicación impide dotar medidas preventivas, activar recursos complementarios ou valorar adecuadamente os riscos para a súa poboación, xerando unha grave deficiencia na coordinación administrativa e comprometendo a seguridade pública. Por eso pedimos como puntos de acordo. Primeiro, instar a Deputación Provincial de Pontevedra e a Xunta de Galicia e ao Consorcio de Extinción de Incendios e Salvamento de Pontevedra a garantir a apertura permanente e operativa de todos os parques de bombeiros da provincia mediante a dotación suficiente de persoal. Segundo, reclamar a elaboración e publicación dun informe detallado sobre todos os peches parciais ou totais do parque de bombeiros producido nos últimos 3 anos, indicando causas, duración, zonas afectadas e repercusión nos tempos de resposta. Terceiro, instar a dotación de medios estruturais que aseguren tempos de resposta adecuados e homoxéneos en toda a provincia, garantizando a igualdade de acceso a toda a cidadanía a este servizo esencial. Cuarto, instar ao Consorcio de Salvamento a establecer un protocolo obligatorio de comunicación inmediata, transparencia e eficiencia cos concellos afectados ante calquer peche, falta de operatividade ou reducción de persoal nos parques de bombeiros. Quinta, instar a creación dunha mesa institucional de seguimento e coordinación entre a Xunta, a Deputación, o Consorcio e os concellos afectados, co obxectivo de supervisar de forma continua a operatividade dos parques, avaliar incidencias, planificar solucións estruturais e garantir unha resposta coordinada, eficaz e transparente en medidas de emerxencias. Sexto, solicitar aos servicios xurídicos e técnicos municipais a elaboración dun informe sobre a adecuación da situación actual da normativa vixente en materia de emerxencias, protección civil, seguridade pública e prestación de servicios esenciais, así como sobre as posibles responsabilidades derivadas. No caso de apreciarse posibles incumprimentos ou deficiencias legais, dar traslado do citado informe ás autoridades competentes para a depuración de responsabilidades e adopción de medidas correctoras. E o séptimo é dar traslado, en todo caso, a todos os órganos competentes da zona. Vou dar uns datos. Ano 2023, 109 días pechados o Parque do Morrazo. Ano 2024, 111 días. Ano 2025, 192 días. O que levamos de ano, 55 días. Hoxe, o parque está pechado. O día de San Xoán, o parque vai estar pechado. E o noso personal é trasladado ao parque de Porriño. Digo, nun accidente de tráfico, sexa no punta que sexa do Morrazo e de Cangas, chegar desde o parque do Porriño a salvar a alguén que poida estar engallolado nun vehículo é cuestión de vida ou morte. É así de sinxelo. Ben, continuamos, non? Abrimos a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, non. Señora Martínez, non intervén. Señora Iglesias. Boa noite xa. Bueno, a situación actual dos parques dependentes do consorcio pode resumirse co seguinte: peches recurrentes e falta de persoal. O persoal ven denunciando a escaseza de efectivos que ten como consecuencia eses peches que comentamos. Por exemplo, o Parque do Morrazo pechou 182 días durante o ano 2025, a metade do ano. 41 deles foron peches totais de 24 horas. A previsión para este ano vai polo mesmo camiño. Non son só cifras,
teñen consecuencias, como cando en agosto pasado o Parque do Morrazo estaba pechado durante o incendio na empresa Impes en Vila García e os outros 3 parques da provincia estaban centrados nese incendio, sin ningún máis para atender a toda a provincia, incluído Morrazo. Se o Consorcio Provincial non pode xestionar adecuadamente o servizo, debería, cando menos, dotar de medios a agrupacións de emerxencias como a de Cangas, que acaban sendo, con demasiada frecuencia, as que acuden a atender o lume ou outro tipo de emerxencias. Pero non, desaténdese tamén a petición de máis medios que se teñen reiterado múltiples veces. Está claro que hai que darlle unha volta ao consorcio para solucionar estes problemas, pero nas recentes entrevistas que se teñen mantido por parte deste goberno municipal na Deputación, as demandas levadas por este Concello non foron atendidas, en absoluto, ata o punto que nos preocupa seriamente que pode incrementarse aínda máis a necesidade de intervencións fora do noso Concello da agrupación de emerxencias de Cangas, sin contar cos medios adecuados que se lle veñen reclamando reiteradamente. Por agora nada máis. Turno para Luís. Ben, boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, pois dicir que a presentación desta moción creo que está moi ben, é clara, é concisa, de verdade, como deben de ser as cousas, especialmente en política, máis claro. Xa empezamos con 7 puntos de acordo, que iso único que fai é enredar, eu creo que diluir a fin única que se presenta desta moción. Así que vou proceder a desgranala un pouco para explicala, porque eu creo que é interesante. No segundo parágrafo se nos fala de que Xunta e Diputación son as administracións responsables de planificar, organizar, financiar e dotar, aos bombeiros. E con esta moción parece que nos queremos meter nalgo que non é da competencia municipal, non a organizar cousas alleas. A realidade é que en verdade sí que é algo municipal no sentido de que incluso creo que deberíamos de estar en parte agradecidos de non ter que financiar os bombeiros, dado que como entidade local superior aos 20.000 habitantes tiñamos que ter un servicio propio municipal. Ben, se continuamos analizando e nos vamos ao terceiro parágrafo, falamos de peches pola falta de persoal. Por suposto que os houbo, e todos somos conscientes de que é algo que non se pode permitir, mas diría que nestes momentos é un argumento que cae de seu debido a que está en marcha un proceso de oferta pública de emprego para dotar de máis persoal ao consorcio, concretamente de 19 novos efectivos, o que supón un incremento do 18% de persoal, conseguido, unha vez máis neste sentido, grazas a un goberno do Partido Popular na provincia de Pontevedra. E máis, conseguiuse tamén no pasado ano aprobar un convenio colectivo propio e unha RPT, polo que creo que chegado a este punto hai argumentos suficientes para demostrar un interese real en mellorar este servicio a pesar de non ter que ser competencia, neste caso da Deputación e da Xunta. E por se isto fose pouco, tamén me gustaría sinalar que houbo tempos peores e que, por exemplo, no ano 2023, estando gobernada a Deputación polo PSOE e polo BNG, que tamén había peches, o orzamento era de 3 millóns de euros, e no 2025, gobernando o Partido Popular, é de 6 millóns de euros, un incremento de máis de 2 millóns de euros, o que supón un 35%. Ben, se continuamos, nos vamos aos puntos de acordo, fala no terceiro de instar adopcións de medidas en toda a provincia. Pero a ver, aquí estamos no pleno de Cangas, ou é isto a Deputación Provincial de Pontevedra? Eu creo que o seu fin é correcto, pero os medios, creo que non están de todo atinados. No seguinte punto, fálase tamén de crear unha mesa institucional de seguimento e de coordinación. Pero claro, se na exposición de motivos xa estamos a recoñecer que a Xunta e a Deputación son as únicas administracións responsables, pois a verdade creo que non ten moita lógica meternos en medio. E digo máis, que queremos? Máis competencias para un goberno que non sabe xestionar, cuxa administración é nefasta e parece que só pensa en tentar manterse a flote tapando 4 buracos. A verdade é que nin iso, que xa vemos como están as rúas e estradas municipais, co único obxectivo a estas alturas de esgotar unha legislatura que naceu morta e que sumiu a Cangas na máis absoluta parálise. Dende logo,
que é triste dicilo, pero é absoluta realidade. Pecha a propoñente. Non sei por onde empezar. Encantadesme. A ver, vamos ir por partes. Sabe por que, certamente, pois mire, son 7 puntos e se fose polos meus tería 12. O sea que, e aseguro que quitamos aquí párrafos e moitos. Se mirara a moción original ainda estábamos lendo a... O sea, así. Ben? Por que decimos, e un pouco isto simplemente para informar a veciñanza, por que falamos de dotar os parques da provincia? Pois é fácil, porque cando no Morrazo, por turno, hai 3 compañeiros, 3. Imagínense nun incendio ou baixar a un pozo. Baixan 2 e non hai quen agarre da corda. É dicir, eso non é o equipo que di a lei que debe existir por seguridade, por prevención, ben, non o teñen. É certo que vai haber ese incremento, pero e quanto non vai tocar a nós? Unha perna, porque co porcentaxe que toca ese incremento de persoal, non vai tocar unha perna. Lle explico. Cando un compañeiro no parque pois ten que coller un día por enfermidade, por paternidade ou polo que lle corresponda, pechan o parque e os trasladan ao Parque do Porriño, ou os trasladan ao Parque de Vilagarcía. Ben, e vostede ademais sabe que se lle dan un aviso na Lama, teñen que ir á Lama. Ben, por iso decimos de dotar os outros parques. Por que? Porque que, mentras están os nosos bombeiros na Lama, non están cubrindo o Morrazo. Na época da vaga dos incendios, gracias a Deus que o Morrazo se salvou, e que tamén foi a única comarca que se salvou. Pero tiñamos os bombeiros na Lama. Na Lama. Que nos iba a salvar aquí? Ninguén. Ninguén, porque non temos vías de acceso como pode haber noutras zoas. Ben, é o que somos. Entón, por eso necesitamos pedir recursos para outros parques para que non leven os que nós temos. Esa é unha cuestión. Non vou entrar en cuantías ou non cuantías e en comparativas como vostede fixo. Nós trouxemos unha moción na que simplemente dixemos que temos un problema e que temos que resolver. Por que o traemos a esta corporación? Vou non reiterar porque é algo que vostede saltou. A responsabilidade en seguridade do que pase dentro do territorio de Cangas é da señora alcaldesa. E neste momento lle vou botar unha man, porque se lle prometo se algo a mí me supuxo un estrés impresionante, foi a seguridade neste concello, pola responsabilidade persoal que asume a persoa que está aí sentada cando non ten os recursos que lle axuden por parte de outra administración. E o direi sempre, foi as situacións en que peor situación a nivel persoal me puxeron as cuestións de seguridade. Ben, porque a responsabilidade dun cargo que non ten as medidas económicas nin os medios para solucionalo. E como, ademais, non é obrigatorio pois concellos veciños, como é Bueu e Moaña, pois deixamos os nosos mini-servicios que temos, porque temos 5 compañeiros en prevención, tampouco temos máis. E os deixamos porque, evidentemente, como boa veciñanza, hai que facelo, pero non porque teñamos os recursos, nin as posibilidades de poder facelo. Ben, que ademais o compañero, o portavoz do BNG decía antes, non, é que tampouco nos dotan de máis recursos. Perdón, aí vou non é que non nos doten, claro que non dotan o noso equipo de máis recursos, pero eles non son bombeiros. Temos que falalo claro, non cando nos vamos a operar, resulta que nos van a operar do corazón, pero queremos un cardiólogo, verdad? Non queremos que nos opere outra cousa. Ben, pois aquí é igual, cada un ten a súa categoría profesional cos seus medios que ten que ter, que tampouco son suficientes, pero non estamos falando dun servicio que poida tapar o outro. Por que pedimos esa mesa de seguridade? Porque non se nos avisa como concello, non se nos avisa cando o parque está pechado, non se nos avisa para poder al menos prever. Temos un compañeiro de servizo en cada turno en prevención, aquí. E se temos os bombeiros na Lama, o único que pode facer a alcaldesa é dicir Dios me salve. Ben, vou utilizar unha frase que me dixo un bombeiro, ben, que parece ser que o fan, que o din pola situación que se atopan e non me parece tan baladí, sabes por qué? Porque eles tamén teñen familias, se lles pasa algo no servicio, eles tamén perden nas súas familias, non se trata de outra cosa, non teñen todos os riscos que poida existir no metal, en calquer outro sector, o teñen eles, pero resulta que no metal,
que eu coñezo bastante ese sector, cando dúas persoas baixan a soldar dentro dun barco, quedan dous agarrándolle a corda arriba. Os nosos bombeiros non teñen esa posibilidade. Ben? Ni se plantexaría no metal baixar. Ni se plantexarían. Ben? E a frase, fe en Dios e ferro a fondo. Pois se esa é a solución e é o arco que teñen os nosos bombeiros, agarrémonos nós tamén. O único que pido é que se teña en conta esta moción, que se tome en serio, porque o día que teñamos de verdad unha desgracia, que xugo algunhas, pero claro, mentre non se leve vidas, parece que non se notan. O día que haiga unha desgracia de verdad e se leve vidas, entonces estaremos falando de outra cousa. Que ainda queda outra quenda. Veña, segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Martínez, señor Iglesias. As conclusións que se poden extraer da intervención do voceiro neste punto do Partido Popular é: non temos parque de bombeiro activo a mitad de 2 días do ano, pero non pasa nada. Non nos afecta para nada o que suceda nos parques de bombeiros do resto da provincia, pero en realidade si nos afecta, entendo eu, porque cando está pechado aquí terán que vir deses outros lados. Pero non vamos a falar dos outros, só vamos a centrarnos no do Morrazo, que é o único que deberíamos centrarnos porque Cangas é do Morrazo. Non nos afecta o que pase a nosotros. Bueno, son as dúas conclusións que saco da súa intervención. Eu creo que está equivocando bastante o tiro, bastante. E decirlle a señora Portas que efectivamente non debería ser competencia, porque non é a súa labor do Grupo de Emerxencias Local atender a determinadas cuestións, pero é que, cando resulta que a mitad de 2 anos do día non hai outros, pois a responsabilidade recae no servicio que existe, que é o de Cangas. E como se dixo aquí, en Bueu non hai, en Moaña non hai, e acaban indo os de Cangas a toda a comarca para poder ter un mínimo servicio de emerxencias. E aquí, reitero, levamos anos solicitando a mellora dos medios do Grupo de Emerxencias Local con negativas continuadas por parte da Xunta e da Diputación nese sentido. Xa non sei cantas veces levamos pedido un novo vehículo. Se están regalando vehículos a determinados concellos e aquí seguimos co mesmo que xa, para canto vai este vehículo, 15 anos? máis xa, non recordo mal, pero aquí non pasa nada. Bueno, eu creo que si é necesario ter unha reunión en serio cos responsables do Consorcio de Bombeiros Provincial, que son a Xunta e a Diputación, para avaliar o seu funcionamento, mellorar ese funcionamento e dotar dos medios adecuados. E creo que os concellos, non só Cangas, os concellos da provincia, teñen que meterse en este asunto, porque nos xogamos moito en este asunto. Gracias. Turno para o señor Iglesias. Perdón. Evidentemente, eu creo que en ningún momento fixen referencia a que este fora un asunto baladí, porque verdadeiramente creo que é todo o contrario. Creo que, como ben defenderon vostedes, é un asunto que nos atinxe a todos e que velar pola nosa seguridade é fundamental, sobre todo nos nosos concellos, con montes, bueno, calquera cousa, non? Accidentes de tráfico, para o que sexa, creo que é fundamental ter a alguén próximo, especialmente bombeiros, e se non, pois non é o caso, Protección Civil, para que nos axuden e salven. E non solamente cando hai vítimas humanas, como ben facía referencia a señora Portas. Por suposto que sí, pero iso non ten que ver co que eu estaba defendendo de fondo, e que a realidade é que vostedes puntualmente o que están intentando facer é botar balóns fora, no sentido de que somos, como concello, entidade local superior a 20.000 habitantes, temos esa responsabilidade de ter o noso parque. Non o temos, correcto. Vale. E temos un consorcio provincial que, grazas aos aportes de Xunta e Deputación, estamos atendidos. Que se están producindo peches nos últimos, creo que 6 anos polo menos, polo que estiven lendo e tal, polo menos 6 anos. De acordo. Estánse poñendo os medios para intentar solventar esta situación que non queremos ninguén.
Nese sentido, o noso grupo municipal comparte plenamente a importancia deste servicio. E por consideramos que, bueno, nese sentido, as competencias directas na xestión operativa nin na política de persoal dos parques comarcais de bombeiros, que neste caso, pois sí, dependestes do consorcio e da Deputación de Pontevedra, pretender trasladar ao pleno municipal responsabilidades executivas alleas, non? Que supón crear esas expectativas que este Concello nestes momentos pois tampouco pode materializar directamente. En segundo lugar, varios destes puntos, como dicía antes, eu creo que resultan redundantes, xa que os mecanismos de coordinación institucional, avaliación operativa e comunicación entre as administracións existen no marco do propio consorcio e da normativa vixente en materia de emerxencias e de protección civil. Compre tamén lembrar que a planificación territorial, neste caso non de medios de emerxencia, debe realizarse con criterios técnicos profesionais e non mediante acordos políticos simplificados que non teñen en conta esa complexidade de recursos humanos ou materiais dispoñibles. Creo que neste sentido, todos debemos de estar de acordos na necesidade, por suposto, de que estea sempre aberto o noso parque máis próximo, pero non debemos de utilizar tampouco de forma política esta cuestión, senón que as administracións que neste caso teñen as competencias, pois que leven tempo tamén adoptando, como dicía, esas medidas concretas para intentar reforzar ese servizo e melloralo sempre. Insisto, se está traballando pois nesa contratación, neste caso de 17 postos de bombeiro condutor, 2 postos de xefes de parque, etcétera. Trátase de prazas destinadas precisamente para reforzar os parques, non garantir esa prestación de servicio con maiores garantías, e creo que a relación de bombeiros con Deputación no último ano pois está sendo bastante favorable, non como noutro tempo atrás. Do mesmo xeito, impulsouse esa RPT e, como digo, os orzamentos superáronse nese 35% para mellorar tanto medios humanos como materiais. Por lo tanto, mentres se presentan este tipo de mocións, creo que demasiado politizadas, o fondo da cuestión, por suposto, que é fundamental e creo que está en proceso de resolverse. As administracións responsables, neste caso, como dicía, están traballando con feitos, con recursos e con planificación para seguir mellorando o servizo de emerxencias, neste caso sí, en toda a provincia. Ben, pecha a propoñente 3 minutos. Ben, consideran que é unha moción politizante. Ben, é que non entendo, é que non vexo nin a cor. É que non a vexo. É que non sei se non entendemos. É que non... Din os datos do ano 2023. Deputación, PSOE, BNG, Xunta Galicia, Partido Popular. Mira, que non fomos amplos nos datos que demos, ben? Oxe, dá casualidade que as dúas administracións están máis do Partido Popular, pero dá casualidade, é dicir, din datos desde antes. O que nós temos aquí non é unha moción política, é unha moción real. É unha moción real. Unha moción real de que estou dicindo que no ano 2025 pechou o parque 182 días, a mitade do ano. Que como exista unha desgracia, pois a señora alcaldesa que empece por presinarse, ainda que non crea, e despois a ver a que recursos vota man, pero depois a ver que recursos se votan máis os veciños e as veciñas. Algún día se plantexaron que pasaría se o incendio, da vaga de incendios que houve entre o 16 e o 17 entrase polo corredor do Morrazo? A mellor vostedes non, eu sí. E lle digo que hasta tiven pesadelos. Porque como consigues no Brao dicirlle a todo o mundo que ven e a todos os veciños e veciñas que xa parten das zonas verdes en Cangas, se estamos rodeados todos de pinos e de eucaliptos, para que non lle afecte a vaga de incendios que houve nese ano, ben, porque non vamos ter medios, ninguén, porque non estaban aquí, porque non estaban nin os do Porriño, nin os de Vila García, nin os do Morrazo, non estiveron aquí, e nos salvamos, pois sí, ao mellor porque rezou moito quen lle tocou naquel ano. É dicir, a ver, aquí, esta moción non é política. A traemos porque resulta que dá casualidade que hoxe o parque está pechado. Que dá casualidade que a orden é que vai volver a estar pechado o día de San Xoán. O día de San Xoán. É dicir, dá casualidade que o verán pasado e non é político. Esta que lle está a falar lle pediu a señora alcaldesa que mandara un escrito solicitando, por favor, que al menos no verán o parque do Morrazo non se pechara. E pechouse todo o verán.
O sea, e hai que decilo, que os bombeiros se supón que non teñen que facer incendio forestal, teñen que chegar, ben? Pero que claro, é que ao final non temos a ninguén. Non temos nin forestais, nin bombeiros. Os compañeros que temos en Cangas é un por servizo. A ver, ou estira a mangueira ou a recolle, ou botalle agua, pero que non ten máis mans. É dicir, sexamos serios, non é unha cuestión, non é unha moción política, non viñemos pensando nunha moción política para atacar o Partido Popular. Vimos con datos e con anteriores e pedindo a esta corporación que se preocupe por Cangas, que se olvide das cores e que sexa consciente de que pode pasar como exista unha vaga de incendios ou teñamos un accidente serio nas nosas rías. É que a donde nos agarramos? É que non temos a ninguén. O único que estamos pedindo é que se cubra o servizo. Temos un parque de bombeiros que este aberto, que se cubra co personal. O están intentando, aplaudo. Pero non é suficiente. Ben? Porque, ademais, as persoas que están atendendo nese parque non teñen medios suficientes ni personal suficiente para non corra a súa vida a perigo cada vez que actúan. Ben? A mí non me gustaría que alguén teña un accidente de tráfico que quede escarcelado e por culpa dos 40 minutos que teñen que vir que hai isocrona que marca o Parque do Porriño porque temos o de Cangas Morrazo se quede en medio das latas. Esta é a realidade que temos. Non é cuestión de colores. Entón, coño, se teñen posibilidades, fagan algo. O único que lle pedimos é que aproben esa moción, que realmente non se escoiten. Eu non vexo o color político neste caso. Xa máis fixen a fotocopia en blanco e negro. Veña, quedou moi claro. Veña, xa vamos a rematar. Bueno, veña, xa vamos a rematar, vamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. A ver, repetimos, abstedes vos. Supoño que se abstiveron, espera. Volvemos a repetir, vale? Levantades a man en abstención. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Veña. Pois queda entón a moción aprobada por unanimidade. Están as dacións de contas a disposición dos concelleiros e das concelleiras. Abriríamos agora o turno de rogos e preguntas, como normalmente. Doulle paso a Victoria. Ben, bueno, desta vez traemos, levamos 5 meses co depósito de Ourelo pechado. Queríamos saber cando se vai resolver eso. Temos 1000 vivendas afectadas por ese peche. E agora ven o verán e vai aumentarse a poboación. Entón, saber que pasa. O mesmo nos pasa cos motores da EDAR. É dicir, no mes de marzo houve queixas por parte da veciñanza de que os motores da depuradora da Areamilla facían moito ruído e entón o que fixeron os responsables da UTE foi ir ali e apagar un motor e agora se volveron a queixar porque sigue facendo moito ruído e o que se lles ocurriu por segunda vez foi apagar o segundo motor. Entón, se esa é a solución, terán que buscar unha solución. No que non pode traballar é a EDAR o 50%, e moito menos a partir de agora que empeza a chegar toda a xente. Entón é algo que nos gustaría saber se teñen coñecemento de que están parados, por que están parados e por que non resolven o problema que ten, porque é evidente que é porque están estropeados. Como está o tema da restauración da legalidade urbanística da barandilla da Rúa Fomento, porque sigue estando a baranda no mesmo sitio desde fai non sei cantos meses, e se había comprometido coa veciñanza que eso estaba resolto e que desaparecían unhas semanas, pero as semanas se convertiron en meses e xa levamos bastante tempo. E unha petición que sei que, bueno, que é apresurada, pero que é necesaria e é os pasos de peóns da Avenida de Vigo. Xa sabemos que a Xunta estivo asfaltando ese vial polos buratos que había. O problema é que a xente nos vehículos non respeta os peatóns, non respetan as señais verticais e esta semana pouco máis e dos abuelitos os llevan montados encima de los coches. Ben, entón, porfa, que al menos aí no que é o casco que pinten canto antes, porque de verdade que é unha cuestión seria e perigosa. Voulle dar resposta, en este caso, a cuestión plantexada
sobre a Rúa Fomento vaise solucionar esta semana que entra. Doulle agora, si, paso ao Partido Popular. Boas tardes. Unha pregunta sobre o Parque de Calistenia que nos fan chegar. Quería saber como está este tema, que dixemos que xa estaba en marcha, e si sabemos cando se vai facer cando se vai licitar. Eso por un lado. Por outro lado, Outeiro de Balea, que se vas alí, é como facer un mini Dakar, non? Entón, bueno, en vez de ser un mini Dakar, queríamos que volvese a ser un barrio de Cangas. Entón, saber se hai algunha intención de ir alí e reasfaltar todo este barrio, que é lamentable o estado no que se atopa. O mesmo pasa en Serra de Poente, non? Ti podes ir alí e unha das pochancas, pois igual ves o centro da terra, non? Da profundidade que ten. Entón, bueno, querríamos que a xente, de momento, non tuvese que adentrarse no interior da terra e que podese continuar na superficie. Tamén saber se hai previsión de ir alí e asfaltalo. Despois, outra consulta dos campos do Cruceiro e do Bahía, que aí tamén se mancan os xogadores e hai que buscar unha solución, xa con fondos propios ou fondos de outras administracións, pero hai que buscalo porque é unha vagoa. Temos 2 campos aí e non podemos deixalos ir máis. Sigo. O reloxo de Cangas. Fai 2 meses se preguntou por el, se estaba a traballar nel, se iba a rematar, e, bueno, o certo é que está igual, e moita xente nos pregunta se non nos dá vergoña ter iso así como está, tendo o valor que ten para o pobo de Cangas ese reloxo. Entón, bueno, tamén saber se se vai facer de verdad ese arranxo e esa millora ou se simplemente se dixo e non se vai facer. E tamén outra cuestión que na Rúa Ramal do Paraíso, onde se personaron ali e prometeron que se asfaltaría toda a rúa, pero realmente o que se fixo foi bachear. Así que isto é un rogo, que cando un vai a un sitio e dá unha palabra, que se cumpla, non? Entón, que vayan de novo e que asfalten en vez de bachear. Nada máis. A respecto do reloxo, doulle a mesma resposta que lle din a última vez que preguntou. Hai un empregado municipal que iba a levar a cabo esta labor, está lamentablemente de baixa. Non é un traballo que poida facer calquera empregado. Porque a restauración e tratado non fai falta ser xoieiro para eso. Outra cousa é reparación de maquinaria. Pero, bueno, igual, se vostede se ofrece, aceptamos voluntariado, sempre. Son unha firme defensora do voluntariado. Despois, comparto a inquietude polos campos do Cruceiro e do Bahía. O que pasa que, lamentablemente, non é correcto decir que temos. Non son de titularidade municipal, o que supón un problema. Si que o son as pistas de atletismo, o que non é realista é pretender asumir en un corto período de tempo facer unhas pistas de atletismo novas. Que dicir, se se marcan unhas prioridades, haberá que respetalas. Si se priorizou en este pleno, e a mí se falou bastantes veces sobre as pistas de atletismo, e logo cando se reciben os do clube de atletismo se lles dice que sí que hai que meterlle man, logo non podemos seguir sumando porque os cartos non van sumando, son sempre os mesmos. Entonces, bueno, hai que traer propostas que sexan realistas. O rogo o atenderemos. Doulle paso a Concellera de Obras e Servizos, que tiña varias respostas tamén. Balea xa se meteu no plan de reasfaltados. Respecto a Calistenia, vai nos remanentes. Está nos remanentes xa. Que pode pedir acceso ao expediente. Polo de agora, nada máis. Ben, seguinte. Cando veñan a pleno, claro. Cando veñan a pleno, logo hai que facer a tramitación correspondiente. Con prazos. Pode seguir preguntando.
No. No, si pode contestarnos Sí. que non sexa media hora antes do pleno, porque senón, se temos que presentar antes a moción, non sabemos que temas podemos tratar, non? No. Porque xa nos dixo antes que hai temas que non... Bueno, remate e logo lle contesto. As persoas que debaten dos distintos grupos, vostede, en moitos casos, acostuma a facer o seu discurso final, discurso o cal non pode ser interrompido, primeiro porque temos a indefensión de poder ser expulsados e, se vostede falta a verdad, como se fixo en 2 puntos, non podemos debatilo. En concreto, dixo que non eran competencias do Concello de Cangas o desenvolvemento económico e a promoción local da economía. Falso. Non sei se é vostede que consultou-no ou ten unha persona que lle pasa os datos a través de WhatsApp durante o pleno, pero trabucáronse ou trabucouse. Xa que na Lei de Bases de Régimen Local establece claramente que é unha das competencias municipales. E non pode decir con toda a liberdade do mundo que iso non é certo. Pero non temos a capacidade porque nos sentemos en situación de indefensión para poder entrar no seu debate. Entón, rógolle que para os seguintes plenos, se vai a facer os minimites, que os prepare un pouco mellor ou que a persona que se encarga de pasar os datos que o traballe un pouco máis. Nada máis. Un gusto lle respondo, señor Pío Millán. Vostede está facendo unha terxiversación da miña intervención que o que pretendía é o único que lle dixen que había que ter valor para traer a moción que traía. É libre de traer esa ou moitas outras, a mí me é indiferente. Eu vou a dar a miña opinión e a miña argumentación. Eu podo lle dicir que pode ser un atrevemento, que vostede lle bota moito valor ou outros calificativos ou adxetivos. Pero esa é a miña opinión. Vostede é totalmente libre de vir aquí a traer o que queira. Entonces era para aclarar. Simplemente eu logo podo criticalo por traer vostede as cousas que trae. Nada máis. Despois, a promoción do comercio, polo tanto, bonos comercio, etcétera, son unha competencia da Xunta. Como este é un tema complexo, competencial e xurídico, voulle dar unha resposta máis extensa por escrito, ademais da que lle estou dando agora de palabra, para non quedar escueta nin escasa. Boas noites. Quería facer un rogo na rúa La Guardia, na altura do número 6, hai unha farola que lle falta a parte de arriba, e leva meses que xa se solicitou, e xa se dixo que se iba a cambiar, todavía están a esperar. Rogaría que na maior brevidade posible poderan arranxar iso. Boas noites a todos. Como saiu a colación hoxe ao grupo de traballo que temos na Mesa de Comercio Local, levo, creo que as últimas 3 reunións, aquí aprobouse que nos presuposto vixente vai haber 100.000 euros para a dinamización do comercio local. Entonces, a miña pregunta, que non se me responde na mesa de traballo, é saber canto diñeiro vai ou vamos a dispoñer nesa mesa de traballo para poder presentar as propostas acorde a eses cartos, porque nestes momentos estamos inventando propostas sin saber que cartos se poden utilizar. O ano pasado foron 10.000 en Nadal, foron 5.000 no Samaín, ou menos de 5.000, creo que foran 4.000 ao final, e penso que todos os grupos que estamos ali, tanto as asociacións como tal, estamos pedindo o mesmo. Saber cantos cartos se van a destinar dende o Concello para ese plan de dinamización aprobado nos presupostos vixentes. Despois, non sei se queredes contestar agora ou
Hai 2 meses, no último pleno que se puxo facer unha pregunta, fixemos un rogo, que son os alcorques na Avenida Marín, vale? Porque a xente pois ten dificultades a hora de estar preocupada, sobre todo a xente maior, por poder tropezar e que pode haber algunha caída ou xente con mobilidade reducida que non pode pasar. Nada máis. Concelleira responde por escrito. Ben. Pois entonces, Gestido, vamos por orde, sí? Gestido, queres preguntar? Sí, bueno, primero, más que un ruego, es un agradecimiento para confirmarle que están puestos los espejos de la zona de la Rosada. Gracias por la gestión realizada. Después las preguntas. Primero, ¿hay alguna fecha prevista para presentar, poner en marcha el reglamento de uso de instalaciones de Rodeira, de las instalaciones deportivas de Rodeira? No sé si me van a contestar ahora o después o formulo todas. Y después, con respecto al estadio de atletismo, ¿cuándo van a empezar la reforma de iluminación que estaba previsto? Non te entendo. Non está Hay un convenio de colaboración con la Diputación sobre la iluminación del estadio de atletismo. Pero que a iluminación do estadio de atletismo xa se cambiou coa subvención? La pregunta es sobre la homologación de las pistas del estadio de atletismo. Vale, eso... Perdón. Ben. Después, bueno, pues quería saber si pasaron por la zona de Trigás, a la altura donde está el antiguo taller de Le Mans, cómo están estas instalaciones. Hay quejas de varios vecinos sobre una actividad en la que creemos que no está de todo, que no puede estar allí. Entonces me gustaría que pasaran a revisarla. ¿Sabe dónde le digo? Vale. Y después están solicitando el club de balonmano de Cangas y algunos vecinos que asisten a los partidos alguna plaza más de aparcamiento de minusválido, que no son suficientes en el propio pabellón. No sé si está previsto en esta reforma aumentar el número de plazas, pero allí delante no son suficientes para ello. Después también me gustaría saber si hay algún reglamento o algo que se parezca para el seguimiento o el cierre de la Casa de la Juventud. No es la primera, por eso traigo ahora esta nueva pregunta, que es la tercera vez que me encuentro con la Casa de la Juventud. Cuando paso por allí, encendidas las luces a las 12 y a la 1 de la madrugada. ¿Perdón? Y la última, no, cómo está la licitación del centro de social por el tema del local para los jubilados, que estaba previsto, que está cerrado, que estaba previsto licitar en abril. Aunque non me ofendín. O tema do regulamento é recurrente, xa cho contestamos en plenos anteriores. A respecto da homologación das pistas, foi feita proposta unha posibilidade por parte do club que consistía en facer eles estaban convencidos de que facendo un cambio parcial da pista era posible homologar. Sin embargo, dentro do Concello se consultou, se fixo esta pregunta e a resposta foi negativa. Quero dicir que se quixéramos homologar as pistas habería que facer, lamentablemente, un cambio completo. O digo lamentablemente porque estaríamos falando que se fose así, o coste sería evidentemente moitísimo menor, pero bueno, os técnicos dixeron que eso non podía ser. Se contestará sobre a licencia do taller por escrito. A respecto das prazas de discapacitados no novo proxecto do Gatañal, me contestan que positivamente, que sí que hai máis.
O que pregunta sobre a Casa da Xuventude, se lle dá permiso á Asociación Tempus Ludit, que aproveito para recomendar que a coñezades, pois é unha asociación que fomenta o ocio alternativo, que consiste basicamente en quedar para participar de xogos de mesa e se lle excede a Casa da Mocidade, por eso ve luz a horarios que non se corresponden co horario laboral dos traballadores do Concello. Pero que no había nadie, no digo porque no había nadie, no es que nos estuviera... Entonces quedaría esa luz encendida, simplemente. E non me acordo que non sei... A ver, non é, entendo a gracia, pero non é de broma, quere dicir, ou esta xente, ou si queda a luz encendida, pois como lle pode quedar a calquera? Pódeme quedar a mí ou a ti? Non creo que o fixeran por maldad, pero que... Invito a que veña algún fin de semana a participar. Ten para elixir entre os xogos de mesa, rol, xogos de wargames. No, escondite no. Escondite no. Pero pode vir cando queira. Pode vir cando queira. E verá, ademais, que tampouco discriminamos por edade, O sea, que me permiten incluso a min, fixe vostede. Bueno, veña. No, y bueno, aprovecho la Perdón, porque me última. quedou unha última cousa, pero non a Sí, anotei ben. sobre el cierre sobre o centro social, la licitación. Ah, sí, está xa no Departamento de Contratación tramitándose. Entonces, bueno, dependemos agora xa dos prazos que se poidan prolongar un pouco máis ou un pouco menos. Aproveitando o tema da Casa da Xuventude, efectivamente que tiña apuntada tamén aquí, e que entereime outro día que non sei se será ese o motivo pola que ten concedido a asociación esa que dixo, que non me acordo o nombre, xa. Sí, quería saber o motivo pola que se trasladou a ludoteca, si se trasladou a ludoteca que estaba na Casa da Xuventude o centro social, que previsiblemente sempre estuvo cos maiores, se hubo un motivo, si foi ese o motivo de darlle a asociación Tempus Ludi ese uso da Casa da Xuventude e por iso se cambiou a ludoteca. No, a resposta é total e absolutamente negativa. Non ten ningunha relación unha cousa con outra. Moi boas tardes. Para empezar, me gustaría, pois, facerlle unha pregunta. Me gustaría saber, porque os veciños así o demandan, como está esa carretera que abriron, que puseron un caño, a Rúa do Inserto. Quixera saber como está, cando se vai a restaurar, porque é unha vergonza como está, leva un montón de meses. Pois con unhas pedras ali, un saco de area, olvidado, quero decir, que está totalmente, hai un muro, tuveron que poñerlo. Entón me gustaría saber que se vai a facer e cal vai a ser o remedio. Despois, me gustaría tamén, como antes aquí se preguntou por parte de miña compañeira, e se botan a reír, bueno, pois non pasa nada. Eu me gustaría, sí, hai que ter un poquinho máis, mellor, que parte que se están rindo de todos, no? Eu como ciudadano tamén me sinto ofendido. Mire, eu aquí en febreiro, cando deixou de chover, porque en marzo non choveu unha gota, non sei se acordarán, non choveu nin unha gota, preguntei cando se iban a empezar o plan de bacheo. O plan de bacheo. E a señora concejala me comentou vostede cando deixara de chover. Moi ben. Estamos en junio. Vai a empezar junio. Eu lle pregunto, aquí tuvemos fai un mes pasado, tuvemos aquí unha moción de que se a Xunta asfaltaba, que se a Deputación asfaltaba, que se o Ayuntamiento non asfaltaba. Bueno, algo xa se fixo. Vostedes que fixeron desde febreiro? Porque baches hai por todos os lados. Solución ninguna. E lle preguntan por os baches e se botan a reír. É que de verdad hai que ter unha cara... Sí. Vale, Sí, se botan a reír. Se botan a reír. E logo lle contestas. Efectivamente, se botan a reír. Mire, eu lle vou dicir unha cousa, Mire, eu vivo encima de vila.
E cando alguén se olvida de apagar as luces e se botan a reír, quen paga é Juan Pueblo, somos todos, somos todos, e se botan a reír, quedaría encendida. Mire, eu teño antes de irme pa cama, chamar a policía local, no local de Cima de Vila, chamalos, é que é un cachondeo, non se pode nin falar, hombre, non se pode nin falar. Sodes uns maleducados, claramente sodes uns maleducados, hombre. Vamos a manter o silencio, vamos a deixar que remate o señor Perfecto, concelleiro todas as perfecto. preguntas en Efectivamente, silencio. teñen que Todos, respetar. por favor. Pois sabe o que facía? Chamaba a policía local e viñan a apagar as luces. Sabe por qué? Porque a mí tamén me doe, joder. Porque o que pagamos, pagámoslo todos. E aquí parece, deixamos as luces encendidas. Non pasa nada, acaban de dicilo agora. Todas as luces encendidas durante toda unha noite, un pabellón, un centro social, hostia, e non pasa nada. Perfecto, moi ben, esa é a vosa... Despois me gustaría saber tamén, vostede me acaba de decir aquí si pintaba eu o reloj. Mire, eu fai 2 meses quedei con vostede aquí, solos os dous, e lle dixen que había un problema na fonte do castelo. Aquel árbol calquer día vai tirar o tellado do río. E me dixo vostede que si que van a quitar unhas yucas que están destrozando o manantial, porque ten unhas raíces profundas, e me dixo que iba vostede a pasar por ali, bueno, que iban a intentar cortalas. E me dixo, eu lle dixen que si cando empezaran a rebrotar outra vez, si eu creo que se acorda, pois, como vivo por ali, pois as aplasto para que non viñeran co seu permiso, porque a mí non me costa nada, pero non vou a cortar algo que mellor alguén me diga despois. E me dixo que sí, pois siguen igual. Entonces, se hai que botar unha man para pintar o reloj, mañán mismo. A señora Isabel creo que lle dixo que se había que cambiar a terra das macetas, que botaba unha man, mañán mismo. O que non se pode estar dando largas, e levamos un ano dicindo que o reloj hai que pintar e vostedes están dando largas. Ora veñen con outro conto, que se están de baixa, o reloj, pois eu a veces falo con Sergio que máis se preocupa, pois se pintará cando se pinte, seguro que hasta despois das eleccións, porque non lle miro pintar. Con isto acabo, nada máis. Non tomen todo a risa, que non un cachondeo, sobre todo sabendo como está Cangas. A ver, voulle contestar a algunha cousa e logo lle dou paso á concelleira. A ver, non me parece correcto terxiversar unha situación na que fai 5 minutos ou 2 estábamos todos aquí a rirnos da Asociación Tempus Ludit e nadie se sentiu por ofendido. Non é ningunha broma se queda a luz encendida, pero se queda a luz encendida e ninguén deu aviso, pouco podemos facer. De todas maneiras, é unha luz como a luz da miña casa cando queda encendida. Non é unha luz dun estadio, que dir, hombre, evidentemente, pero non vamos a meter na cadea a nadie porque quede unha luz encendida. Quero dicir, tampouco vamos a montar un drama ni sacar as cousas. Ni os concelleiros... Non me parece correcto, porque estábamos nun momento distendido e agora vostede quere acusar os concelleiros do outro lado que parece que se están rindo... Pero tamén se estaban rindo ustedes, e non o consideramos unha falta de... Estábamos todos a rirnos dunha maneira distendida e querer pretender convertir eso nunha falta de respeto ou que os concelleiros se mofan do gasto público non era a intención. É máis, se vostede pensa que esa era a intención, pídolle eu desculpas. Porque eu estou segura de que os compañeros e as compañeras para nada pretendían rirse do gasto público. Non se ríen de todo. Esa é a súa impresión. Vale. A ver, pedín que te deixaran falar. Déixame terminar a min. A fonte do castelo, efectivamente, e o faremos en canto sexa posible. É que a veces, é que parece que se quere dar a sensación, a veces, o Concello ten os traballadores municipais que teñen. E dá para o que dá, quero dicir, non están sentados a tomar o sol. Entonces hai que priorizar unha serie de traballos e son moitos os traballos que se sacan. Entonces, eso farase tamén en canto sexa posible. E o do reloxo, insisto, por favor, é que é algo que non debería de facer calquera. Quer dizer, é un traballo delicado, precisamente. Se fora pintar unha parede, pois xa pintaba calquera, eu mesma. Me entende o que quero dicir? Precisamente se gardaba para que fixera a persoa, digamos, que estaba
máis preparada para facelo, pero non é porque non nos importe nin porque non o valoremos. E o temos presente. Pero bueno, se o mellor ao final non o damos sacado, pois igual habrá que buscar outra, contratalo a unha empresa ou que sexa. Haberá que buscar maneiras, pero non é porque non nos importe. Quería que lle comentara Sagrario. Creo que uno de vuestros compañeros sabe perfectamente que se llamó una empresa para el tema del reloj y que aún no se dio el presupuesto, ¿vale? Una empresa que esa misma persona nos facilitó. Eso ya... ¿Qué? Te lo puedo decir porque me la mandó por WhatsApp. Y el tema de los resfaltados, puedes entrar en el expediente, tanto que dices que nos da la risa, según tú, porque quedar bien te gusta bastante, y puedes ver cómo hay un requerimiento a la empresa de que si no venía a bachear tenía que renunciar, a lo cual nos contestó, y si no lo viste, ya empezaron a bachear esta semana. De todas maneiras, sí que a empresa xa viu fai como 3 semanas. Quer dir, xa se fixo... Es más, perdón... Claro, porque di que non é que hubo unha ausencia absoluta, quer dir, hubo en outros momentos sí que se comezou. Es más, la empresa que bacheó se retrasó porque estaba haciendo la carretera del Axi, que nos tocó la misma. Y como no daban bacheado porque no daban llegado, se compró por parte de este ayuntamiento un palé para que los nuestros pudiesen asfaltar los botes. En todo caso, nós tampouco estamos satisfeitos co traballo que está levando a cabo a empresa, porque claramente co Concello digamos que hubo que facer o requerimento para que deixe a cumplimento o contrato. Penso que Luís, sí. Nada, eu novamente quería saber cando van cambiar a placa da fonte de Santiago Apóstolo, onde non se lle recoñece a súa autoría a Ignacio Cerviño Quinteiro, porque que ademais ata foron alegremente a inaugurar o recanto de Cerviño ali, ao carón, coa placa sen cambiar, e ata os interviñentes lle lo recordaron. Despois, preguntei en xaneiro se finalmente se ia proceder a renovar o mobiliario da Casa da Cultura, ao que se me respondeu que iba a depender, que perderan vostedes unha axuda e que había que esperar polos remanentes. E pregunto agora, teñen empezado a proceder á renovación do mobiliario da Casa da Cultura cos remanentes? Ben, seguinte, si quería saber, máis ben este é un rogo, si se pode, rogaríase que pecharan o peto de ánimas da Madalena, dado que hai quen con boa intención o limpia, pero claro, as intervencións que non son profesionais pois poden estropear a policromía orixinal, que ademais foi restaurado hai non moito tempo. Por último, sí que me gustaría, porque creo que se falou aquí hai un tempo, pero de verdade que non existe a posibilidade de adiantarnos un pouco no tempo e instalar un cronómetro que regule os tempos de participación dos membros da corporación e evitar así problemas de orde. Digo porque que sempre estamos cos mesmos problemas que tiñan unha solución creo que bastante sinxela e non moi cara. Grazas. Apoio a súa proposta que levo pedido, por debe de ser máis complicado do que a min me parece tamén, que non estou de acordo totalmente. Así que a ver se conseguimos. Doulle paso a señora Val. Quería aclarar o tema do mobiliario da Casa da Cultura. O prazo que deu a Deputación para pechar a petición dos remanentes foi hoxe, entón xa está enviado todo como dixemos, estamos esperando iso. Entendo que le rematan o prazo, revisan todas as propostas, dan ok. De todas formas, o prazo para o suministro tería que chegar todo alrededor do 15-30 de setembro como moi tarde. Entón son os prazos da subvención, basicamente. E sí que están solicitados, e máis podedes pedir acceso ao expediente, que falastes antes tamén dos asfaltados, e van algúns tamén nestes remanentes. Grazas. Sobre pedir acceso a expedientes, eu pedín varios, vai facer un mes e medio e non teño acceso a ningún. Entón, bueno, nós non temos problema en pedir acceso a expedientes, que a maiores creo que é algo que por lei xa nos corresponde, non deberíamos ter que pedir o acceso, pero bueno, porque somos membros da corporación todos. Entonces, está moi ben dicilo, pero que hai que dar o acceso cada vez que se pide e non ter que pedilo varias veces. E máis, lle vou dicir eu
Eu pedín acceso a varios expedientes e se me contesta o día seguinte ou os 3 días pola prensa cun informe que tampouco existe e tampouco me chegou. Eu non pedín informe, non pedín documentación, pedín acceso a expedientes. Nada máis. Outra cousa, de orden, perdón, un robo, perdón. Non se colgan as xuntas de goberno, as actas, non se colgan desde o mes de febreiro. A lei de transparencia di que hai que colgalas. Quería responder o acceso aos expedientes, evidentemente dase acceso aos expedientes que existen. Se un expediente non existe, é absolutamente imposible que se lle dé acceso. Cando o goberno decide facer unha obra, esa obra, para poder executala, ten que pasar por un proxecto, por a redacción dese proxecto. Evidentemente, a arquitecta municipal non fai un proxecto en gestiona, ten que facer un proxecto nas aplicacións que corresponden. Entón, no momento no que eses proxectos, eses expedientes estén montados como vostede di, evidentemente darase acceso. Se non existen, non. Sempre se cumple co acceso á información pública, sempre. Bueno, igual deberían mirar vostedes na xunta se se fai así tamén. Veña, non vamos a entrar en debate. Faltaba... Sí. Perdón. Señora Abal, estamos no Concello de Cangas e se pide acceso a expedientes de Cangas. Se vostede ten problema cos da Xunta, vai ali e poña unha queixa. E eu a poño en Cangas cos expedientes que vostedes non me dan. Pedín acceso aos expedientes que, según vostedes, existían, de proxectos que existían. Nada máis. Ben, remata entón Arantxa? No? Ti remataras, non, Luís? Entón, digo por si faltas ti. No? Está ben? Vale. Entonces, formuladas todos os rogos e preguntas dos concelleiros e concelleiras, pechamos a sesión de hoxe. Bueno, se alguén do público quere comentar, preguntar ou intervir en algo, pois agora é o momento e estamos a disposición. E que desde tempo e vos informedes, preguntedes aos veciños, que non é tan difícil, non é cuestión de que a Xunta veña e diga o que hai que facer, senón é cuestión de atender os veciños e despois non poñerlle tan fácil. Non decir, non me das ninguna garantía, pero aquí o tes, para que ti fagas o que queiras. Vale? Será fácil chegar ao catastro para saber quenes son os donos das veigas. Non é tan fácil, pero hai unha casa que está aí, na que eu vivo, vale? Na que eu vivo. E ninguén me vivo a petar a porta para preguntarme. Porque, podo entender que sexa difícil saber quen son os donos das veigas. Pero nas casas vive xente. 3 familias viven aí. Hai timbre na porta. Se pode preguntar e un se pode informar. A zona, vos lo digo, se inunda todos os invernos. Aquilo é un Doñana pequeniño onde os patos nadan como queren. Se inunda máis desde que se fixo o corredor e as 2 rotondas. Iso vai ser Noria 2. Xa vos digo. En serio, o sea, tedes que falar cos veciños. Non decidir algo tan importante e dar o visto bo así. Non xo poño fácil. Primeiro vou a falar coa miña xente, que é a que me elixiu e a que represento. Porque estamos a 5 minutos da playa, a 15 andando do centro. Vai haber unhas instalacións sanitarias na porta de entrada de Cangas. Que nos van a dar polas terras? 2 euros por metro. Para que vendelo a que? 200.000 mínimo. Home, me parece un roubo. E quen cala, otorga. Quen cala, otorga. Non vale hacerse. Hai que mollarse. Gracias. Ben, recollemos o teu rogo, pero neste caso eu creo que a abstención sí que é mollarse.
E mollarse, si é mollarse, que pasa que eu comprendo que unha cousa é falar como persona afectada, outra cousa é falar pola xente que está esperando por vivendas, e mollarse pola construción de vivenda pública. E digo xo con franqueza. Claro. A ver, só que hai que pleitear, digamos, coa Xunta, pero esa batalla xa se dera fai moitos anos tamén cando se construíu a autovía. E houbera grupos de propietarios que pleitearan, efectivamente logo conseguiran que as súas terras as pagaran por outro valor. Eu me imagino... Hai muiños aí hasta ahora non podías construir porque era zona afectada polo río, zona rústica, porque tiñas que ser terrateniente para poder construir a casa. Porque non é verdade que non queiramos os vecinos construir aí. Non é verdade. Home, claro, me imagino. Pero temos que ter 75.000 metros cuadrados para poder construir unha casiña. Entón, por que en vez de expropiar toda a zona, non se recalifica a terra, e se cambia o uso do chan, e quen queira construir a súa casa, construe, quen queira vender os terreos, os vende, e construye edificios e vivenda social. Claro, o que pasa que, aínda que na teoría eso parece sinxelo, é unha potestade autonómica. De feito, no pleno sí que estivemos de acordo de aprobar un plan autonómico para poder facer as vivendas. É moito máis complexo, que dicir, eso non o pode facer o Concello, eso tenno que facer a autonomía. Son dun único bono, e ese sí que vai poder ser seguramente promotor de todo o que se fai ali. E matas de paso sentido, porque non tedes os terreos para un centro sanitario que queres facer. Pois, aí está, podemos cambiar toda a parte de arriba, 570.000 metros cuadrados, e construir todas as vivendas. O que pasa que ese dono dese terreo tamén ten abaixo. Curiosamente, tamén é o único que seguramente monetariamente podrá facer o desenvolvemento. Por eso todos non podemos. Como dixo ela, o meu tío traballou 40 anos no mar para deixar unha vivenda a cada fillo para que ahora galepen. E que... Eu ningún dos presentes, ni siquiera o Partido Popular coñece o proxecto, porque non está redactado. Pero é certo... No mapa non estaba afectada ningunha vivenda. Eso penso que sí que o vimos e o valoramos todos os presentes. En donde? Eu non quero facer de abogada do diaño, pero o certo é que é imposible que ti vayas a facer unha, digamos, unha acción desta envergadura e que estean, digamos, satisfeitos todos os afectados. Sempre é algo complexo. Eu penso que en eso estamos de acordo. Non, nin que non. En este non. Claro, pero que o Concello tamén necesita o terreo para a infraestructura sanitaria. De feito, xa era algo que se fala... En realidade, o que se cede son 11.000 metros, que é o que se necesita para a infraestructura sanitaria. Donde saía a foto do paro de dos metros, vale? Está a finca dos condes de Algar, que iso non se toca. Pero onde me dices? Home, sí, bueno, concedo, non sei de que non son os propietarios. Sí, por ali hacia o final. Que hai como, hai unhas carballos americanos e unhas acacias, non? Bueno, curiosamente estaba fora e eu lle dixen, non entendo moi ben por que queda isto fora. Dixeron, bueno, que igual se podía estudiar, digo, precisamente porque coñezo a zona, e decía, de feito, aí hai un vial que pode continuar, que agora está pechado. Claro, nesa reunión que a razón para elegir esa zona en concreto era polas comunicacións, e que as outras que nos ofrecíamos
tiñan un problema de, precisamente, desde que non quería abrir determinados viais porque consideraban inadecuados. Podes estar de acordo ou non, eso xa é opinable. Xa é opinable. Non están no centro ni me complica. Nosas propostas que levamos non eran para nada destas. Claro. Foi unha decisión igual. Pero tú me pones fácil, non te odias garantía. Que non hai vida pública, eu entendo perfectamente o que estades comentando e hai que mirar como é o tema. Justicia social que falabas antes de muchas cousas, e justicia social completamente, que paguen a 2 euros o metro. Eu creo que iso será que hai garantías legais ou haberá que... Sí, unhas garantías legais dun mes que só tes para facer alegacións, dun mes. E yo pai 40 anos o mar, e máis de un ano fino de marea, para que ahora lleguen a casa. Fillo. Bueno, non sei se hai alguén máis que queira facer unha intervención, se non pospechamos por hoxe, se vos parece. Sí, levantamos. Bueno, grazas, boa noite a todos e a todas.